Bueno, pois nada, empezamos. Moi bons días a todos. Para min, en primeiro lugar, pois é unha honra poder estar hoxe aquí, convidado por o Concello de Larouco, convidado tamén pois por esta xornada de traballo, na cual pois as caras que vexo aquí son todas coñecidas, así que, bueno, pois cando coñeces prácticamente a case todo o mundo, pois resultache moito máis fácil pois dar estas primeiras verbas de benvida, sobre todo pois para falar de algo que nos afectou, que nos é común, pois eu creo que prácticamente a todos os que estamos aquí, é un pouco facer memoria do que aconteceu, porque evidentemente o peor que lle pode pasar a alguén é perder a memoria, porque cando perdes a memoria o que se tende a volver a repetir outra vez todo. Neste caso, nos o que estamos buscando é precisamente que non se volva a repetir o que sucedeu este ano, buscar de alguna maneira as fórmulas, as maneiras, os feitos, sobre todo os feitos, porque ás veces as palabras quedan moi ben, pero o que quedan son os feitos, para que estas situacións pois non se volvan a dar. Por a parte que, por a administración que me corresponde, pois agora mesmo estamos a facer un exercicio pois de escoita, un exercicio de recuperación e un exercicio de intentar estar ao carón de todos aqueles que foron afectados por os incendios. Neste caso, creo que xornadas como esta o que nos sirven é un pouco para, precisamente eso, para recuperar a memoria, para ver que era un análisis máis polo miúdo do que aconteceu, como ben decía ao principio, e sobre todo ver como desembocamos. Aquí, dende logo, eu cando estaba vendo os ponentes que hai aquí, pois, dende logo, eu son moi fanático de algúns xa o sabe, como o profesor Juan Picos, o cal sigo desde xa fai moito tempo, porque ademais creo que é unha autoridade na materia, seguro que nos vai a ilustrar, nos vai a dar moitas chaves para entender un pouco mellor que o que aconteceu e como temos que encarar. E, sobre todo, vou finalizar dicindo que quedome tamén con algunhas verbas, porque ao final se dan moitos foros, se dan moitos lugares de reflexión sobre isto que aconteceu durante este verán. Creo que nos toca un exercicio de, como me decía o director xeral de Defensa do Monte, de picar pedra. De picar pedra no sentido de que temos que empezar a cambiar a mentalidade da xente. O comentaba ahora ao entrar e o comentei con moita xente, e é que hai un cambio radical agora mesmo. Os incendios xa non son os incendios de fai 20 anos, nin fai 30 anos, nin fai 10 anos. O escenario mudou. Se nós non somos quen de discernir como é ese escenario, creo que vamos a tener moitas dificultades para enfrentarnos a situacións como a que se nos deu este verán. Así que, pois, que mellor que unha xornada como esta para seguir desmenuzando un pouco máis sobre eses escenarios e, sobre todo, sobre esas solucións que se poidan pôr sobre a mesa. Por a miña parte, nada máis, moitísimas gracias, reiterándolle ao Concello de Larouco as gratitude por o seu convite, e doulle a palabra a María Loureiro, que é a directora científica de COVAS, que precisamente este proxecto que nos trae aquí. Moita. Pois, moi bo día, moitas grazas, señor Armada, moitas grazas pola súa presencia e o apoio da Xunta de Galicia, efectivamente, e tamén, desde logo, o Concello de Larouco, non? Todo foron facilidades, todo foron flexibilidades cara a organizar este pequeno encontro do día de hoxe, que non ten máis que o obxectivo que acaba de mencionar o señor Armada, facer unha recopilación do que pasou, entender un poquinho de por que pasou e, sobre todo, tamén diagnosticar cara ao futuro que podemos facer mellor ou como podemos mellorar estrategias de resiliencia para facernos fortes. Estas xornadas son as primeiras e, ao mellor, non as últimas, confiamos en que fagamos pois aquí en Larouco ou noutras zonas. Están coorganizadas tamén, e quero darlle as grazas moito máis que as grazas, o agradecemento ímprobo á profesora María Isabel Doval, que está aí sentada na terceira fila. Eu creo que debías levantarte para que che poñan cara. Sí. Isabel é compañera profesora na Universidade de Vigo e é a IP, a investigadora principal do Grupo de Investigación de Historia Contemporánea,
con ela temos moitas cousas en común, inquedanzas, intereses, sobre todo, pois ela ten ese dinamismo de capacidade de crear e de xerar rapidamente actividades que lle agradecemos moito. Agradecemoslle a Isabel pois a esa xenerosidade que tivo cara a compartir as inquedanzas que ela ten connosco, que son inquedanzas comuns, para facer a xornada de hoxe. Entón, moitísimas grazas por todo o que faz e todo o que estás a facer sempre. No que a mí me corresponde, quería decirlles que as xornadas van a ser gravadas. Eu son directora científica do Centro Interuniversitario de Ecovás. Ecovás é un centro de investigación no eido da economía da empresa, pero que é multidisciplinar e que tamén temos outros intereses moi propios e moi pertos, con moita empatía cara ao medio. Queremos saber que pasa, cal é a problemática socioeconómica na que nos desenvolvemos e como podemos mellorar. En toda unha páxina web, en ecovas.gal, aqueles que queiran despois poden ver a través do que é os nosos canles de investigación, as canles de retransmisión, van a ver que en YouTube estamos retransmitindo de feito, entón tamén agradezo e lle dou a benvida e os bons días a todas as persoas que nos siguen desde outras partes que non están aquí presentes, que seguro que son moitas porque houve moitas solicitudes que entraron, e quería anotarlles aos presentes que se queren compartir as xornadas de hoxe, que simplemente pois a través das canles sociais de Ecovás van a ver pois onde no YouTube teremos a retransmisión destas pequenas ponencias, charlas e mesas de debate. Pensamos que pode ser moi interesante tamén cara ao futuro, cara a recoller e cara a lembrar, para que non esquezamos. Quería comentarles que imos a ter solamente 2 mesas de discusión hoxe, pero que, como digo, pois que este é un traballo que dá para moito, é un tema que dá para moito, e que cecais, pois, cara ao futuro, pois, podamos estendernos con outros eidos e outros ámbitos de cobertura. A xornada para nós é moi importante, é unha xornada que combina pois administración, xestión local, localidade e empresa. Damos tamén, por suposto, falando de localidade, o agradecemento a Larouco desde unha perspectiva da administración e xestión, pero tamén ao vecindario, aos veciños que aquí están presentes. Eso é moi bonito de ver nun centro de investigación, porque esta é efectivamente unha xornada que chamamos nos de portas abertas. Nos queremos transmitir coñecemento, somos universidade, queremos facer país desde unha perspectiva moi construtiva, e agradecemos moitísimo a presenza de todos os veciños e veciñas de Larouco que hoxe están aquí representados pola súa alcaldesa. Como a eso tamén agradezo moito, xa de forma anticipada, pois a todos os que participan nas xornadas de hoxe e a todos os que nos amosaron o seu interés en participar en xornadas vindeiras. Sen ánimo de estenderme máis, pois voulle dar a palabra a unha persoa que facilitou o día de hoxe por completo. Sen ela isto tampouco te vera acontecido, que é a alcaldesa de Larouco, Patricia Lamela. Moitísimas grazas por todo, desde a perspectiva que nos toca. Foi moi agradable pois ser capaces de en tan pouco tempo montar a xornada de hoxe grazas a túa moi boa disposición. Moitas grazas. Bueno, pois a min tócame falar primeiro, como alcaldesa, agradezco a Xunta a súa presencia, a Isabel Doval, que sempre conta co Concello de Larouco e co Concello de San Juan de Río. Sin ti, as xornadas de hoxe non serían. Gracias, Isabel. A Ecovás, gracias por todo. E quizás me vou a pasar non tanto como algo institucional, sino tamén, teño que dar as gracias, aproveitando que está aquí Ángel Fouces do Distrito 13, porque durante todos eses días do lume aguantou os meus nervios, os meus gritos, e o pobre sei que estaba desbordado, porque estábamos desbordados todos. E neste momento me vou a pasar un pouco como veciña de Larouco, e vou a falar en nome da veciña e dos días que pasamos e do mal que o pasamos todos, porque en realidade é o que nos toca. Porque eu como alcaldesa, pois claro, a min ardíame todo, pero como cada veciño se lle acercaba o lume á súa casa, a casa do veciño, foron días moi difíciles que non queremos volver a... que me estou poñendo nerviosa só de pensar dos nervios daqueles días, do mal que o pasamos todos. Foron días moi largos, o lume aquí, vímolo achegarse o día 8, quizás o día 8 creo que empezou en Chandrexa de Queixa, sí, o día 8, e parecíanos que estaba, que era algo que estaba leixos. Eu, como alcaldesa, sentíme un pouco angustiada cando soupen que aqueles nenos que estaban en Cabeza de Manzaneda naqueles días, e digo, jolín,
que problemón. Nunca pensei que chegaríamos a estar nós, aquel 13 de agosto, cando me chaman por teléfono e eu estaba volvendo de Ourense cunha pieza porque non teñamos bombeo. Aí está Fran, o noso alguacil, o cual naquel día el estaba moi cansado porque tiñamos unha avería moi importante no río e a ese cansancio sumóuselle días moi largos de traballo. Tamén quero agradecer desde aquí eses días que Fran estuvo sin dormir, que ao final acabou casi con un lumbago, traballando sin parar, os 6 días que nos tocou de lume. Quero decir con isto que como personas que convivimos aqueles días como comunidade, temos un grupo de WhatsApp que funcionou moi ben e como comunidade fomos unha comunidade grande. Larouco portouse de maravilla uns cos outros e estuvimos unidos sempre. Esa unión desos días e esa reflexión tenos que facer traballar xuntos hacia un futuro distinto entre todos. O monte que ardeu en Larouco é todo monte privado. Temos un pouco de monte comunal que ardeu en Seadur, pero todo é monte privado. Son terras que non producen, son terras, as que arderon son as terras que non producen. O lume parou nos viñedos, e todos o sabemos que o noso cortalume, o bulldozer, tuvemos bulldozer, o bulldozer cansábase de traballar e o lume non paraba. Nos traballos do bulldozer, en realidad, casi non serviron para nada. A virulencia era tan grande que temos que pensar que, como decía Armada, nos atopamos nun novo tempo, incluso o cambio climático nos está facendo que os lumes cambien e temos que traballar entre todos para que a nosa terra produza e sea ela a que nos faga de cortalumes. E nada máis. Gracias a todos por asistir. O Concello de Villamartín, que está aquí con a súa teniente alcalde, e o Concello do Bolo, que tamén se viron moi afectados polo lume. Bueno, vímonos afectados todos. Pero, bueno, gracias por asistir e espero que entre todos nos axudedes a que isto non volva a pasar. Moitas gracias a todos por vir. Pois moitas grazas e vamos dar paso á primeira mesa de debate que será moderada por a profesora Isabel Doval. Sí. Sí. Pues, sodes... Sí, porque así empiezo. No, sí, sí. Igual me pongo yo a un lado. No, pero yo voy a mirar el... Que tú tienes que mirar eso. Sí, si empiezo yo... Ponte aquí. Ya no sobra... Ah, no. Hablamos sobre esta carpeta. Están todas las horas que nos mandan. Vale, perfecto. Vale, perfecto. Sí. Que non ves, cambias a Juan, sí, sí. Esto se está grabando, después se puede editar, así que... Bueno. En directo, otra cosa. Moi ben. Bueno, pois, bo día a todos e a todas. Eu son Maribel Doval, profesora da Facultade de Educación e Traballo Social do campus de Ourense, da Universidade de Vigo, unha universidade que ten unha vocación de achegarse ao rural xenuína. Levamos moitos anos deseñando, desenvolvendo e avaliando proxectos de innovación e de investigación sobre temáticas rurais dende todas as áreas do coñecemento e, unha vez máis, pois, moitísimas grazas, Larouco, Patricia e a todos os asistentes por estares aquí. Queríamos facelo aquí, tiña que ser aquí, non podía ser noutro sitio, non? A zona cero fermosísima, cunha beleza natural que realmente te deixa case noqueada, non? Desfrutas moito
vindo para aquí, pero tamén choras moito polo nivel de afectación que vemos, non? Bueno, esta mesa redonda, esta primeira mesa redonda, vai consistir nunha exposición por parte dos compañeiros dunha serie de temáticas dende a ciencia, vale, e a tecnoloxía, sobre a afectación física dos grandes lumes en Galicia, pero e sobre todo no territorio de Larouco, vale? Este concello, esta comarca. Inevitablemente vanse misturar cuestións de sociedade, vale? Porque, claro, este é un espazo habitado por persoas, tamén por fauna, e inevitablemente tocaremos diferentes temáticas, aunque a mesa redonda leve por título os impactos físicos dos incendios forestais. Primeiro farán eles unha presentación, pero invito a todos os asistentes aquí e os que nos siguen online a facer tamén cantos comentarios, suxestións, preguntas, vale, sobre o que aquí se vai comentar. Vale? Queremos facer un aporte dende a ciencia e dende a tecnoloxía, o que é verdade, o que non o é tanto, vale? E como é a situación real e, sobre todo, como dicía María e como dicía Patricia, bueno, pois temos aquí unha situación estupenda, privilexiada para coñecer de expertos e expertas de primeira man o que de verdade aconteceu para tratar de ter mellores competencias, estar mellor preparados para que isto, cando volva a suceder, pois non nos afecte tanto, non? Ser capaces de compensar, de mitigar ata o nivel que poidamos pois os impactos dos grandes lumes, non? Que é a lacra natural por excelencia do noso territorio. E comezamos co compañeiro Juan Picos, de Enxeñería Forestal, unha das voces expertas en grandes lumes do noso país. Estaredes cansos de escoitar o seu... Bueno, non cansos, porque eu alo menos nunca me canso de escoitalo nin de miralo. Eu sempre digo que é a voz da Uvigo, vale? Cando falamos de grandes incendios forestais, bueno, sale en todos os telediarios, saliu un montón de medios, non só regionais, senón tamén nacionais europeos, e ten un grupo excelente que traballa en prevención e extinción de grandes lumes. E nos vai contar un pouco pois como foi a situación, vale, real, de Galicia e de Larouco, tamén con certa perspectiva histórica, vale, para que tamén é importante apuntar as cousas do pasado, porque moitas veces o que acontece no presente pois ten unha resposta ali atrás e pode axudarnos a predecir o que pode acontecer no futuro. Así que, cando queiras, Juan, moitas grazas. Sí. Moi ben, pois nada, moitas grazas pola presentación e moitas grazas polo convite por estar hoxe aquí. Non é certo todo o que di Maribel, ou al menos non é tal e como di, non? Eu creo que non estou aquí polo que sé, estou aquí polo que non sei, non? Hai un artigo moi interesante de un científico da Universidade de Stanford que di que a estupidez é un dos motores da ciencia. Sentirme estúpido, sentirme que descoñezo algo, que hai algo que non sei, é o que me fai tentar sabelo, non? Entón, eu creo que o que máis podo aportar aquí é das veces que me sentín estúpido. Este mes de agosto sentíme estúpido moitas veces, vendo o que estábamos vendo e sufrindo o que estábamos sufrindo. Por tanto, bueno, pois quero un pouco manifestalo así, porque non é, digamos, non é o meu obxectivo, ni a miña posibilidade vir aquí a decir o que había que ter ser feito, etc. Non? Ver a que é o que estamos a ver, cales son as preguntas que nos estamos a facer e tentar entre todos adiviñar cal é a mellor maneira de estar preparado para a seguinte vez que isto poda acontecer, se non o podemos evitar. E por iso, aínda que María Loureiro e Maribel Doval me coñecen, eu non traía presentación hoxe, pero querían que puxera algo, como teño fondo de armario, teño presentación, pero tentarei non estenderme demasiado, pero sí que vou utilizar sobre todo algunhas imaxes que mellor nos axudan a entender algún dos conceptos. E a primeira que poño é esta, non? Isto é como eu vexo os incendios, pero é como os ve todo o mundo. Todo o mundo vemos a realidade polo ollo da nosa pechadura.
Este é un fenómeno tan complexo que non hai ninguén omnisciente que sexa capaz de ver todas as variables e os eixos que ten, desde o punto de vista social, ambiental, económico, e, por tanto, todo o que diga aquí vai estar mediatizado polo que eu vexo dende o ollo da miña pechadura. E o ollo da miña pechadura fai que durante os incendios que moitos de vostedes sufriron e que viron en primeira persoa, eu non estaba aquí. Por tanto, hai unha limitación na miña comprensión que é de estar nun sitio moito máis seguro, aínda que iba a decir moito menos nervioso, pero tamén podo decir que houve moitos días que estuve moi nervioso, aínda que estuvera lonxe, mirando dende onde podía mirar estes incendios. Os meus satélites, os meus mapas, a miña cartografía, e por tanto eso ten unha limitación, pero tamén dá unha perspectiva o mellor distinto, porque ás veces estar moi cerca das cousas quita algo de perspectiva do que está ocurrindo un pouco máis lonxe, non? Entón, a miña aproximación é un pouco neste sentido. Obviamente, sendo da universidade, hai que poñer gráficos e cousas de colores porque así parece un máis listo, non? Pero estes son o gráfico que contiña o Pladiga, o plan de incendios do ano 25, é dicir, contando hasta o ano 24, dos número de incendios en azul, a evolución do número de incendios, e a evolución das superficies ardidas. As arborizadas en vermello, as rasas en amarelo, non? Este sería a nosa estadística. E gustaríame, de verdad, coller este gráfico e interpretalo así. Tivemos no ano 24 un dos rexistros máis baixos de superficie ardida de nunca e un dos números de incendios máis baixos que nunca. Por lo tanto, eu pecharía a presentación, diría non hai problema, podemos marchar contentos a casa. Pero xa sabemos que eso non é certo. E que as estatísticas moitas veces hai que lelas de moitos sentidos distintos. Se puxéramos aproximadamente, aínda que os datos non estén de todo pechados, o que foi o 25, se esa fora a nosa conclusión, pois levaríamos unha sorpresa, non? Ou levamos unha sorpresa. Por tanto, hai algo que xa nos está a facer pensar que non estamos usando todas as métricas, todas as formas de medir as cousas, porque senón, isto sería unha sorpresa. E ven ali unha serie de anos, o 89, o 2005, 2006, eu sempre utilizo esos dous anos xuntos, porque para min é unha continuación do outro, o 25 en Ourense, 2005 en Ourense, 2006 na costa atlántica, pois 2006, 2011, 2017, 22 e 24. Se collemos eses anos, vemos que hai unha tendencia descendente, pero hai anos que tenemos esa vaga de lumes. Este foi un ano malo, ¡pum! Temos aí unha barra que sube. Pero aínda así as barras viñan máis ou menos baixando, o sea que aínda os anos malos non eran tan malos como os anteriores. Este nos cambia un pouco a dimensión, pero sigue sendo unha métrica equivocada. Por lo tanto, eu fixen un xogo, vou intentar medir isto dun xeito distinto, a ver se me o explica mellor. E collín todos os anos esta superficie ardida en todo o ano, pero eu collín a superficie ardida e a dividín polos días que realmente houbo incendios. Obviamente, pois, hoxe vai ser un día do ano onde, por as circunstancias meteorolóxicas, non imos ter incendios. Pero vou coller os días realmente onde temos incendios funcionando e vou coller cantas hectáreas estaban ardendo o día en cada uno deses momentos. E o gráfico é este, que conta unha historia totalmente distinta. Aínda que ao cabo do ano as nosas superficies baixan, cando temos incendios arden moitos máis hectáreas ao día. Estamos moito máis lonxe de poderlos controlar. É dicir, durante moitos máis días estamos a mercé dos incendios, aínda que teñamos menos incendios e menos superficie ardida ao ano. Esta é outra historia, esta historia preocupante. O noso tipoloxía réxime de incendios foi mudando. E, por tanto, aínda que o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestales mostrouse eficiente en términos altísimos, hasta o ano 22 nos tiñamos analizados 30.000 incendios, e deses 30.000 incendios, un tercio da superficie ardeu en 66. É dicir, o 0,2 dos incendios queimaba o 30% da superficie. Quere dicir que o servicio era 99,8% eficaz. Pero ese 0,2 nos mataba. Esa é realmente o noso problema. Como somos quen de afrontar non os incendios, porque se en algún sitio se sabe de facer eso, en Galicia, e o servicio leva
máis de 20, 25, 30 anos facendo eso. E que pasa con ese 0,2? Pensade nunha ruleta rusa, o típico, metemos unha bala, damos a volta ao tambor e xogamos. Se eu lles dixera a vostedes, imos xugar esa ruleta rusa, pero voulle meter 30.000 gocos e unha única bala. Xogarían comigo? Bueno, habría tentación. Dirían, bueno, se o diñeiro é grande, unha bala entre 30.000 a probabilidade é moi baixa. E se algún tuvera a osadía de decir que sí, eu diría, esquecín decir unha cousa, tes que disparar 5.000 veces. Nos temos unha frecuencia moi alta de incendios, por tanto, ese 0,2 non é improbable, acaba producíndose. Problema, non sabemos cando nin donde, que o que dicía que xa me gustaría ter a capacidade de predecir, pero sei que vai pasar, sei que a probabilidade de levar un tiro é moi alta. Por tanto, eu podo predecir que iso vai pasar, lamentablemente non sei en calderas está. Vale, ese é o noso eiva do punto de vista mesmo científico de ser capaz de adiantarnos, non de saber se vai pasar. Claro que vai pasar, pero eso non ten mérito, ou ten moito menos mérito unha vez que un fai este tipo de análise. Pois ese é realmente a clave. Vemos cousas como isto é parte do incendio de Larouco, se non me equivoco, deses días. Vale, por tanto, estamos a ver que algúns deses incendios acaban sendo moi problemáticos e nos teñen contra as cordas durante moito tempo. Seguro que todos vostedes escuitaron a expresión incendio fora de capacidade de extinción. Normalmente denominamos ese incendio cando os medios non poden atacalo directamente. Vale, quer decir, un incendio tan intenso que está fora da nosa capacidade de extinguilo. Eu hasta este ano creía que esa era o peor que podía pasarlle a un operativo delante dun incendio, estar fora de capacidade de extinción. Este ano aprendí unha cousa máis. Hai algo peor que estar fora de capacidade de extinción, que é estar fora de capacidade de decisión. Podo non extinguirlo, eu podo retirarme, é unha decisión estratégica. Pero cando non teño alternativa que estar al lado dun pobo, al lado, decir, o incendio vaime condicionando o que teño que facer en cada momento, non teño estrategia. Teño que estar reactivándome contra el sempre que poda. E durante estes días hubo moito tempo que se estuvo fora de capacidade de extinción e fora de capacidade de decisión. Por tanto, eso é unha das cousas que temos que ser quen de recuperar. É certo, isto é unha magnitude física, podemos estar fora da nosa capacidade. O incendio pode ser moi intenso, pero nós deberíamos ter a capacidade, os medios, a análise, a estrategia e a alternativa de tomar decisións anticipadas sobre o que pode pasar. Eso é parte da discusión que hai. E tamén un efecto, intentarei mostrar outro día, é como se están comportando os lumes pola noite. Xa non son os lumes que sempre dicías, bueno, imos aguantar, este novo momento de enfrentarnos a él, pero a noite ímolo coller. Bueno, ibas a noite, estaba igual que polo día, pero a oscuras. Por lo tanto, estamos vendo momentos, non ocorre sempre en todos os incendios, pero hai momentos nestes incendios onde a noite estánse producindo comportamentos moi extremos aos que non estábamos afeitos. Isto leva un pouco a nosa problemática. Isto, por que está a pasar? Por intentar ir un pouco ao cerne das dúas realidades que están detrás destes grandes incendios, estes eventos extremos de propagación. Por un lado, no noso territorio temos moita enerxía almacenada. E eu vou intentar explicar de un xeito físico, porque realmente se hai algo contra o que non podemos ir é contra a física. Temos moita enerxía almacenada no territorio. O territorio almacena enerxía fundamentalmente en forma de vegetación. E temos moita enerxía almacenada en vegetación, máis da que tuvemos nunca. Nunca en tempos moi recentes e non tan recentes. E iso ven unha parte grande do propio abandono, da intensidade coa que tiñamos que traballar a terra, xa non só porque sexamos menos, sino porque ademais, pois a nosa agricultura é moito máis eficiente, necesito menos terreno para producir o mesmo. Pero en outros tempos pasados tiñamos que telo todo traballado. Pois temos moita enerxía almacenada no territorio, pero hoxe tamén a temos. Pero hoxe non temos medo dos incendios. A enerxía pode estar, pero non estar disponible. Pero temos esa enerxía. E por outro lado temos moita máis enerxía na atmosfera que viñamos tendo nos últimos anos. Xa non é un problema de quecemento exclusivamente, é enerxía. É as atmósferas enerxéticas que levan a convección, que levan a xerar treboadas, que levan a xerar unha serie de comportamentos moito máis intensos dos que estábamos afeitos ver.
Temos dúas enerxías que se en algún momento se dan as circunstancias para ser conectadas, pois o que temos ali é pura física. E, por tanto, non hai quen. Estamos falando de unha enerxía que nos sobrepasa tanto do punto de vista do territorio e da atmosfera. É fácil. O territorio tiñámolo así. Sempre pongo esta foto do carro do Strume. Estou na contorna de Vigo. De feito, xa sei, outro día na outra xornada que estuve con Fran non sabía onde era, pero xa sei onde é exactamente, xa tiño localizado o sitio. Os meus alumnos ven sempre o carro. Eu sempre lle digo que miren as vacas. Porque o que explica isto son as vacas. Se as vacas estaban así, hai que ver cal era a necesidade. E fixéramos unha estimación de que o ano, máis ou menos, o que se necesitaba dese matorral, ese mato que se recollía nos montes e baixaba as leiras, pois o mellor eran 5 millóns de toneladas ao ano. Agora vemos que Galicia cortou 10 millóns de toneladas de madeira ao ano, me parecenos un número moi grande, pero entre unha tonelada de madeira e unha tonelada de estrume, pois eu sei cal me quedo. Por tanto, toda esa intensidade no territorio a deixamos de facer. E onde están esas 5 millóns de toneladas que non quitábamos? Que xa non quitamos? Pois aquí, isto é Larouco. Vale, isto é Larouco en marzo. Vale, entón, isto está aquí. Esta é a nosa enerxía almacenada ao territorio. A temos. Gustarános máis, menos, teremos opinións, pero está. E, por tanto, no momento que isto pasa a poder estar disponible para alimentar un incendio, temos un problema porque o incendio é moi enerxético. E non hai máis que facer. Hai que pensar como podemos enfrontarnos a isto, pero que eso está a pasar é un feito. E estos son fotos dos incendios deste ano, dos operativos que estaban a traballar. Só hai que ver cal é o entorno no que se estaban a mover. Por tanto, isto é un dos elementos. Se isto demais se suma unha atmosfera que te mete 2 olas de calor moi intensas, prepara esa vegetación e despois a empuxa durante o incendio, estamos diante deste problema. Se pode opinar, pero non se pode discutir o feito. Bueno, non me vou parar na intensidade dos incendios deste ano, non só no Ourense, non só Larouco. É certo que este é podíamos chamalo da zona cero, pero conten aí cantas zonas cero tuvemos este ano no noroeste da Península Ibérica. A parte de ter incendios complicados, temos incendios complicados simultáneos. Por lo tanto, sumamos un problema máis ao que un operativo ten que sobrevivir. E estes son os incendios de Ourense e León. Isto está feito cos focos de calor que nos marcaba o satélite. Non me vou parar nesta porque teño máis. E vou mirar con vostede, porque eu creo que con vostedes que isto pode ser interesante, a moviola, a repetición da xogada. Como foi a evolución dos lumes. Vilar de Bos, empezamos aí en Vilar de Bos, o 8. Vale. Entón, eu cada día, isto foi o 9, xa empeza de Chandrexa, xa temos o das médulas por aí andando, cada puntiño destes negros é a enerxía dun dos lumes. Ao día seguinte xa temos un en Maceda, máis temos o de Chandrexa, máis temos xa o das médulas andando bastante forte, imos tendo de Chandrexa andando, Maceda, xa o de Chandrexa foi o día que pega el subidón, o día 13, e xa empezamos a ver por aí o de Larouco empezar. Aí empeza o de Larouco, non sei se ven non sei se aquí ven, eu creo que se ve, non? Sí. Pois xa empezamos aquí a ver o incendio de Larouco, como ven, para a dereita. Despois, como saben vostedes, pois colle o salto que ten do Sil cara a rúa do día 15, e agora, unha vez que se dá ese salto, que o lume colle esa forza alineado ca topografía, alineado co vento, pois miren o seguinte salto, volve a pegar outro salto, empeza a virar cara ao leste e volve a meter aí outro viaxe máis. O 17, temos xa o 18, o 19, e aínda todavía o incendio de Porto aínda vai dando uns cuantos días máis. Aí temos Popra do Brollón, o 25, que é este último que salta ali, e aínda poderíamos seguir, que aparecería o de Pantón, etc. Bueno, isto xa 1 de setembro, eu xa parei aquí de facer este seguimento. Pero, bueno, aínda levo un pouco máis. Pero aínda si repetimos,
Pois isto é o que se estaba enfrentando a xente que estaba ao nivel do lume e dos povos en cada un dos momentos. Cada punto desto é unha detección dun punto quente por parte do satélite. E como ven, hai un momento no cual o incendio de Larouco xa era un incendio importante, pero pega ese salto do lado do Sil e vai como un tren cara a Oencia, pasa a provincia de León, e despois entra un día que todo o mundo esperaba, bueno, vai a entrar un pouco de aire máis húmido do oeste, e o que fixo foi barrer o lume cara ao leste nunha progresión moi alta, non? Este é o mesmo, pero ven que as cores son distintas, non? E creo que é moi importante, este é un gráfico que medí moitas cousas, porque os colores amarelos son os puntos quentes detectados durante o día e os puntos oscuros son os puntos de calor detectados durante a noite. O normal é que teñamos o satélite detecte moitos puntos polo día e pola noite. De feito, por eso puxen eses dos gráficos ao lado, porque neste caso os amarelos superpoñen sobre os oscuros, non? Por tanto, aquí temos, esta zona de aquí, moitos amarelos, pero por baixo temos moitos oscuros. Que me chama a atención? A gran cantidad de terreo onde só tenemos puntos oscuros, que sería este caso de aquí ou este caso de aquí. E no incendio das médulas, este caso de aquí. Esos son propagacións que solo pasaron pola noite. Vale, hai un comportamento nocturno dos incendios moi virulento. E mesmo se o vemos por hora do día, canto máis oscuro son as 12 da noite, e o vermello oscuro son as 10 da noite. Si ven, todas estas zonas azuis, que eran as que víamos todavía en comportamento nocturno, ocurrían aquí. Isto é, as 12, as 2, as 4, as 6, 4 6 da mañán. 4 6 da mañán. Non é o momento donde normalmente con incendios normais esperaríamos grandes propagacións. Pois tamén as hubo. É unha cousa que tamén analizar. Pero isto indica que isto que estamos a ver ten comportamentos que non son os habituais. Bueno, nos estamos ainda analizando, non podo sacar ainda conclusións, pero si xa me vou vendo que o que teño que, esa ignorancia que decía ao principio, esa estupidez. Esperaríame isto. Esperaríame que hubiera un gran incendio en Ourense? Sí. Esperaríame que hubiera moitos grandes incendios en Ourense? Sí. Pero empezo a ver os comportamentos nocturnos, isto non era tan esperable. Entón, eso que teño que mirar. Por qué? Por que pasou? Que había? Que vegetación había? Que vamos a intentar analizar eso, porque eso sí que é o que non esperaría. E mesmo, xa digo, eu estaba na distancia mirando isto e decía, bueno, veña, vou marchar a cama, que xa é tarde, tal, vou a ver mañán cando me... E miraba cando chegaba mañán, era capaz de ter a seguinte imaxe e dicía, pero que pasou? Xa sabía que había un problema. Pero, ás veces, detectamos estas cosas. Por eso, nós, obviamente, a nosa misión, focalizar neste tipo de aspectos, porque ás veces algún destes detalles son os que poden marcar a diferencia respecto ao que normalmente esperamos, e mesmo tamén compartilo que a xente que está ao cargo da prevención e defensa, para que che digan, no, eso non te preocupes que pasou isto, ou non pasou, ou efectivamente sí que o vimos, que pasou ali. Vale, isto é parte do traballo, creo que contextualiza este caso. Non me vou parar, bueno, sí, voume parar nesto porque esta enerxía. Canto máis vermello, máis enerxía nos daba o satélite, máis calor, máis enerxía detectaba. E aí, o incendio de Larouco se caracteriza, ven aquí estes colores, se caracteriza porque tuvo algúns dos eventos enerxéticos máis grandes. Pese a que aquí estou seguro que no incendio de Larouco infraestima os datos. Por a sencilla razón de que como tiña ese pirocúmulo tan fuerte, o propio fume estaba amortiguando parte da enerxía que había baixo. Se aínda así nós estamos vendo eses eventos de propagación de enerxía extrema que temos ali, quere decir que aí probablemente as carreras de Larouco foron moi intensas. E tanto. Esta imaxe do satélite Sentinel do ano do día 16, poden ver aquí o SIL, aquí teñen o embalse de San Martiño, non? Aí teñen o embalse da Rúa. Bueno, pois estes son os frentes activos. É certo que este sensor satura bastante o calor, pero nos está indicando onde están os frentes. Pero este frente de aquí, que iba cara aí a Viana e a Veiga, era xa un frente cañero, pero isto era cando digo que eso iba como un tren cara a Oencia, é isto. Vale, isto é unha propagación extrema. Vale. Non temos moitas máis fotos, pero este día xusto colleu ali
un dos peores momentos do incendio. Bueno, isto é o que nós estamos ainda a analizar, temos que entender todavía moita máis cosa, pero está pasando, e os efectos que están detrás somos os que dixemos. Bueno, como afectou a rede de Natura, tamén o sabemos, eso é importante, porque ademais estes incendios tuveron unha afectación en espazos que tiñamos clasificados porque nos interesaban ambientalmente, e por tanto, eso é un evento. Sobre os montes veciñais, este é o incendio del Arouco sobre montes veciñais, aquí teño quitado a parte que está en León do incendio del Arouco, pero afectou a moitos veciñais. En total na provincia de Ourense perto de 250 montes veciñais foron afectados, casi 70 deles a máis do 90%. E a parte dos montes veciñais, 250, que son un número, estaríamos falando casi do 10% dos montes veciñais de toda Galicia, foron afectados neste evento. Saben cantas parcelas de propietarios foron afectadas? Podríamos facer unha porra a ver quen se achega como se fora o precio xusto. A parte das parcelas dos montes veciñais, a parte de esas, casi 500.000 de parcelas catastrais en a provincia de Ourense sufriron incendios este ano. 500.000. Vale, esos son os números que nos axudan a dar conciencia dos números. As hectáreas ás veces nos perdemos nelas, pero hai 500.000 de parcelas catastrais e lamentablemente unha parte moi grande dese 500.000 nunca saberán que foron afectados os propietarios. E eso tamén hai que sabelo, pero estamos falando dese número. Esta diapositiva xa puxen fai moito tempo, pero medimos 20.000 hectáreas de dominio público hidráulico, 20.000 hectáreas de dominio público hidráulico. Ahora estamos vendo os ríos, pero era previsible que pasara. Hai 20.000 hectáreas de dominio público dos primeiros 100 metros pegados aos ríos que estaban afectados polos lumes. E, por tanto, eso é unha barbaridade. É dicir, eso, obviamente, é un número que ahora vemos as consecuencias, pero podíamos saber que podería chegar a pasar. Esta é outra. E tamén collín exclusivamente o incendio del Arouco. Cada puntiño deses vermellos é unha construcción. Unha casa, unha edificación, unha nave, unha pendre, o que toca. É unha edificación. Cada puntiño é algo. Isto é o barco, esta rúa, logo estamos por aquí. Vale. Podo poñero do Imbra, podo poñero de Chandrés algo menos, pero do Imbra probablemente os que máis comprometeron núcleos urbanos, persoas. Ter que defender este número de vivendas, está Cernego, San Vicente de Leira, está aquí. Vale, por tanto, estamos vendo, fixemos un cálculo contando que unha casa a chamo amenazada se queda dentro do perímetro do incendio ou a menos de 100 metros, se teño o lume a menos de 100 metros da casa, xa me podo considerar amenazado, non? É dicir, tomando esa definición que leva a que non todos os núcleos os considero igual de amenazados ou todas as casas, pero eso nos levaría a que dentro dese efecto teño 7.000 edificacións dentro do perímetro do Cardeu e 3.800 a menos de 100 metros. 11.000 edificacións que de algún xeito tuveron que ser defendidas por veciños, por medios, incluindo 150 capillas, iglesias e cementerios. Isto é o que fai que moitas veces, aparte de todos os problemas que xa tiñan os lumes, os servicios tiñan que estar traballando en defender os povos e non en traballar contra o incendio. E iso é un problema, porque mentras eu estou defendendo unha casa, o incendio sigue o seu traballo e sigue sendo máis grande. E se teño que defender 11.000 casas durante estes 15 días, chega un momento no cual non estou atendendo o motor principal, e o único que estou facendo é correr dun pobo ao seguinte, mentras o lume vai avanzando. Isto é unha das claves ou unha das cousas tamén máis importantes a analizar neste aspecto. Nunca hubo tal exposición do punto de vista que en Ourense houbera grandes incendios. Moitas veces este nivel de exposición non era tan grande. E xa o vimos, porque vimos no 17 na costa atlántica, entrando prácticamente en Vigo os incendios, xa vimos que isto non é unha cousa aleatoria que non nos volva a pasar. Isto é unha tendencia
e temos que pensar nesa, porque eu decía outro día nunha xornada na que estaba o director de Defensa do Monte que sentía unha enorme empatía por él, porque se alguén é director xeral de Defensa do Monte e durante os peores incendios non pode defender o monte, é unha situación esquizofrénica. Me refiro, ao final, e estamos dando uns medios e unhas misións, pero despois ten que desenvolver outras. E, por tanto, de algún xeito, temos que ter capacidade de mudar isto, para que realmente os nosos medios podan estar traballando no sitio para os que os encomendamos. Bueno, estou seguro que xa me estendín, iba a falar das faixas, pero vou quedar solo que esta foto que é San Vicente de Leira, cas faixas e cas parcelas catastrales que ten dentro de cada unha das faixas, e este laberinto, en todos estes casi 500 núcleos que precisaron medios durante isto, pois é algo que teremos que resolver. Porque senón vai seguir hipotecándonos. Ten que ser o servicio forestal o que teña que chegar aquí? Pois non o sei, porque se desvisto un santo, se os poño a traballar aquí, non van poder traballar no monte. Xa non digo na extinción, tamén na prevención, porque no monte tamén necesita prevención. Por tanto, este é un aspecto do que alerto, pero canto millor este isto, canto menos hai que intervir aquí, obviamente, gañamos moitísimas hectáreas salvadas en red natura, en zonas hidráulicas, etcétera. Conseguimos salvar moi ben as casas, é certo que o número de afección para a exposición foi moi baixo, os danos persoais foron moi baixos para o nivel do risco, pero os danos no medio, no territorio, foron enormes. Compramos uns a cambio dos outros. E iso tampouco é un bo negocio que podamos ter que facer. Si a seguinte vez que teñamos este problema operaremos igual, volveremos a volver a ver este tipo de aspectos. Bueno, xa me estendín, non quero estenderme. Gracias. Moitas grazas, Juan. Parabéns polo voso traballo e agradecidos por esa capacidade divulgadora, verdade? De achegamento de algo que a priori parece tan complexo de entender o sinxelo, non? Que parece todo despois da explicación do profesor Picos. Todos somos bastante bons entrenadores os lunes, eso tamén. Os domingos. Bueno, a continuación, Fran García, da Fundación Juana de Vega, unha fundación tamén moi dedicada a mellorar a calidade de vida e o desenvolvemento territorial de Galicia, con un montón de proxectos europeos e tamén tremendamente vinculada ao problema dos grandes lumes. A Fundación Juana de Vega coñece moi ben tamén Larouco, non puido vir en agosto, pero sí estuvo en setembro, falando cos veciños e cas veciñas de como viviron esta situación e seguramente nos comente algunha conclusión importante tamén sobre estas cousas. Grazas. Ben, escoítase? Sí. Ben, bo día, en primeiro lugar, pois agradecer a organización o ter non só contado coa Fundación Juana de Vega para este evento, sino o feito mesmo de organizar este tipo de foros. Non estamos ante un problema multicausal, temos que abordalo dunha maneira sistémica e nese sentido entendemos que toda opinión pode aportar. Non? A nivel personal é sempre un placer escoitar ao profesor Picos, pero tamén un reto falar a continuación del. Eu son licenciado en Historia, considérome xeógrafo, pero non o son, entón ao final non eres unha cousa nin outra, entón nese sentido, pois bueno, sempre dá algo de vértigo falar despois de Juan, no? En primeiro lugar, pois presentar moi brevemente o que é a Fundación. A Fundación Juana de Vega é unha institución privada, sen ánimo de lucro, fundada en 1872, non? Levamos máis de 150 anos traballando de forma xenérica no desenvolvemento rural de Galicia, e nese sentido temos moitos proxectos, non? Moitos proxectos vinculados a estas cuestións, non? Lóxicamente, nunca traballamos sós, traballamos con administracións públicas, traballamos coa academia, coas universidades,
pero sobre todo sempre dicimos que temos dous componentes fundamentais no noso traballo, non? Que é esa base territorial, pero tamén as persoas, non? E por iso, en este proceso de lumes, decidimos facer unha saída a campo, facer un acompañamento, máis alá de facer unha análisis técnica do que pasou, a ver un pouco cos nosos propios ollos, non? Cos ollos dos técnicos da Fundación, cales eran esas casuísticas e falar coa xente. Acompañar a xente, ver como se sentían, xente que colabora con nós en proxectos, xente que son axentes do territorio, que nos aportan información continuamente, pois ver un pouco como viviran estes procesos, porque como dicía Juan, non? Os que non estivemos directamente nos lumes non podemos entender cal é a magnitude e cal é o sufrimento que se pasa en eses días, non? Ben, antes de comezar co que foi ese percorrido, esa visita de campo, gustábame, pois, bueno, introducir algúns antecedentes, non? Nese sentido, este é un mapa feito polos compañeiros do laboratorio do territorio da USC. Temos por aquí algún ex-compañeiro dese laboratorio. Nese sentido, dividiron Galicia a través de agrupar os usos do solo mayoritario en cada unha desas cores que vemos no mapa, e vemos que temos 4 Galicias, basicamente, non? A primeira delas, ese cor vermello, ven ser esa Galicia urbana, rururbana, etc., non? Temos tamén esa segunda cor, esa cor azul, que é a zona de maior dominio forestal, digamos, ¿no? Donde temos esas masas forestais como uso fundamental do solo. Temos un terceiro espazo que é agropecuario, que coincide con esas zonas de tradición agrogandeira. Vemos en Ourense moi destacado, por suposto, a zona da Limia, Terrachá, esas zonas interiores da Coruña, Mazaricos, etc., polo tema do lácteo. E temos tamén unha amplísima zona interior, en toda a parte oriental, esa cor morada, que é esa Galicia máis vinculada, interior de Pontevedra tamén, por suposto, máis vinculada a ese abandono do territorio, non? Donde vemos que hai uns procesos, non, de falta de xestión territorial. Isto despois danos unhas estadísticas, non? E en este caso, máis alá de entrar en detalles, ver esa superficie que temos abandonado a mato, non? Estamos falando de centos de miles de hectáreas que eran superficie agraria útil e que hoxe en día xa non o son, non? E esa é a principal cuestión. A modo de datos do caso concreto de Larouco, vemos esa evolución demográfica dende un pico, un máximo histórico de casi 2.000 habitantes nos anos 20 do século pasado ata pouco máis dos 400 actuais, non? Facer un inciso en esta tendencia que vemos que hai claramente a baixa e que seguramente, por como é a pirámide de poboación, pois seguirá en descenso, ainda que sí que é certo que vaise mantendo nos últimos anos, e é un esforzo que se fai dende as administracións e demais, non? Pero facer un inciso respecto ao reto demográfico. Lóxicamente non podemos pretender que Larouco volva a ter eses 1.800 habitantes. O mellor ni siquiera é desexable que eso pase, ¿no? Porque nos estaría ten problemas de sostibilidade en canto a dotación de servizos e demais. Pero sí que é certo que de alguna maneira temos que tentar, o primeiro de todo, que a xente moza non marche. Temos que tentar fixar esa poboación que xa está residindo aquí, entender por que marchan tamén, no? Que moitas veces analizamos cuestións e simplemente preguntar. Temos que traballar nesa parte sociolóxica, isto xa máis parte da segunda mesa o mellor, no? De entender o por que a xente dun territorio decide marchar a outro cando a veces hai oportunidades no propio territorio. Nese sentido, bueno, nos datos de lumes non vou entrar porque creo que xa Juan os explicou debidamente, pero bueno, vemos estes son desagregado específico para o que é o termo municipal de Larouco, e isto é a continuidade, non? É dicir, eses 37.000, casi 38.000 hectáreas, máis de 37.000 hectáreas ardidas no 25. Ben, en ese sentido, vendo o histórico, estes serían os lumes ata o ano 22, vemos que hai afeccións serias dentro do termo municipal, pero cando superpoñemos o do 25, a cuestión, como comentaba Juan, xa vai moitísimo máis alá, non? En ese sentido, bueno, vemos que ese histórico de lumes pois é unha recurrencia continua que chega un momento en que unha porcentaxe elevadísima do Concello padeceu eses lumes. E ora vou con ese relato desa visita de campo que fixemos semanas despois dos incendios. Ben, en primeiro lugar, recorrimos 375 kilómetros continuos de áreas queimadas, dunha continuidade casi total. Comezamos o percorrido no Alto das Estivadas, no linde entre Trasmiras e Cualedro, e rematamos na zona de Enciña da Lastra, no Parque Natural de Enciña da Lastra. En ese sentido, pois, bueno, máis alá das fotografías e da cartografía que fomos sacando, pois, como decía, fomos recollendo as testemunhas das persoas, non? Que coñecemos en eses territorios. A afección da Rede Natura, que eso, como decía Juan, penso que é unha reflexión que temos que facer. Mesmo en Portugal hai estudos recentes, non? Que mostran que a afección en espazos naturais é maior que fora dos espazos naturais. Penso que eso merece tamén facernos preguntas ao respecto.
E nese sentido, pois como comentaba Juan, non? Sobre todo esa afección ás entidades de poboación, non? Vemos, en este caso, máis alá do número de concellos afectados. Este é un mapa do compañeiro Daniel Canosa, que creo que o criterio era que o lume chegase a menos de 100 metros do espazo habitado, digamos, non? E vemos que en estes lumes deste verán, pois 418 aldeas, núcleos de poboación, tiveron o lume nesa franxa dos 100 metros. Isto é un pouco o resultado, non, do que fomos vendo no territorio, edificacións queimadas, viñedos que fixeron de barreira. Lóxicamente o viñedo non apaga o lume, pero sí que axuda a apagalo, danos unha oportunidade de defensa. Temos que pensar nesas discontinuidades, aldeas amenazadas. A foto do viñedo foi fundamental para a defensa, ese viñedo foi fundamental para a defensa do Rosal en Oimbra, por exemplo. E, como decía, sobre todo, falar coa xente, non? Falar coa xente, entender as motivacións da xente, por que marchamos, por que quedamos, que hai detrás disso. Eso é unha cuestión que nos interesa especialmente. E, sobre todo, acompañalos en estes momentos, non? Ben, en relación aos proxectos que nos temos, vou mostrar varias imaxes. Efectivamente, os pilotos dos nosos proxectos tamén arden, é dicir, nos temos moitísimos proxectos vinculados ao tema forestal. Neste caso, Capriz é un proxecto que traballa con case 60 montes veciñais e outras figuras, non? Montes de varas, etc. É un proxecto que o que procura, a través de 5 Living Labs no territorio de Galicia, un deles no macizo central de aquí de Ourense, é ofertar solucións multifuncionais aos montes. É dicir, é un proceso de co-creación. Como decía, nós sempre traballamos coa xente, temos o noso coñecemento técnico, pero os verdadeiros expertos do territorio sodes vos, os que vivides e traballades aquí. Entón, nós o que facemos é recoller esa experiencia, que é a experiencia de vida, non? Da xente que habita o territorio, fusionala co noso coñecemento técnico e mostrar propostas de intervención. Neste caso, unha imaxe de Laza, un monte productivo, pero que tamén ten sensibilidade hacia temas de protección ambiental. É un monte que ten, por exemplo, espacios custodiados, pequenos reservorios de biodiversidade, e ainda así o lume afectoulle prácticamente de forma íntegra. Que nos mostra isto? Que un monte, neste caso un monte veciñal, por moi ben que xestione o seu espazo, ten que contar tamén cos espazos veciños, non? Temos que empezar a pensar nunha escala territorial. Non chega con que nós fagamos ben o noso. A toda agora pode ser que fose suficiente eso cando os lumes eran máis pequenos ou menos potentes, digamos, non? Pero no contexto actual temos que empezar a pensar en escala territorial. Logo nas conclusións profundizarei nisto. Temos o País Activo, que é un proxecto europeo con Portugal, un POCTEP, no que o que tentamos é mostrar un plan teórico de dinamización de aldeas. Temos 2 pilotos, o piloto galego en Infesta, en Monterrey, o monte veciñal de Infesta ten sobre 1.200 hectáreas e o 90% viuse afectado polo lume, non? En este caso, temos dentro do proxecto, temos pilotos de execución. Neste caso, houve unha retirada de invasoras na contorna da igrexa, que, como vedes, quedou moi cerca de arder, non? Pero esa plantación de frondosas na contorna da igrexa permitiu unha defensa dese espazo. Entón, en certo modo, o proxecto colaborou en esa defensa. A principios do 2000, esta igrexa ardeu nun incendio tamén, non? E temos o Soutolab. O Soutolab é un proxecto que estamos comenzando agora en setembro, aquí na comarca de Trives e Valdeorras, entendendo a castaña como algo máis que un produto. É un produto, temos que valorizalo como produto económico, pero tamén ten unha función ambiental, esa biodiversidade dos soutos. Os soutos, cando están xestionados, tamén nos dan unha oportunidade de defensa das aldeas, axudan a defender as aldeas, axudan a ralentizar os lumes, e en ese sentido teñen tamén un valor cultural. Temos que tamén incidir en eses rasgos identitarios do territorio, non? En ese arraigo que temos co territorio. E o tema da castaña en estas comarcas é moi potente, un dos motivos que mantén esa conexión, ese fío de conexión de moita xente coas aldeas, que en función aos ciclos do souto é cando abren a casa da aldea, é cando volven á aldea e demais. Temos aí unha oportunidade de manter viva esa conexión. Ben, en esa saída de campo fomos analizando casos para ver que todo arde, pero non arde igual, non? Como explicaba Juan. Aquí vemos unha paisaxe en mosaico na subida á estación de Manzaneda, a zona da Cova, e vemos como esas paisaxes en mosaico resisten mellor os lumes, non? E teñen unha oportunidade, sobre todo para a regeneración futura. No caso de Lucenza é unha aldea de Cualedro que, a través dunha iniciativa dende abaixo, dunha asociación de veciños, con axudas tamén da administración, plan de pastos e demais, comezou a xestionar a contorna da aldea precisamente para defenderse dos lumes, non? A través dunha asociación de veciños, isto parecenos unha proposta moi meritoria, non? A través dunha asociación de veciños, primeiro comezaron a meter cabalos na zona de hortas, nas zonas de cortiñas histórica, pouco a pouco viron que eso era efectivo en esas labores de desbroce, digamos, e aumentaron o tema ás cachenas, non? E agora mesmo
teñen sobre 120 cachenas, están a punto de pasar a comercializar, ata agora era de autoconsumo para os veciños da aldea e demais, e parecennos un exemplo meritorio, non? A día de hoxe, estas veigas de Lucenza están completamente verdes. O lume pasou por ali, Juan seguramente explicará mellor que a min como é o efecto do lume nos pastizais, seguramente son lumes menos profundos, a regeneración é máis sinxela, e estas zonas verdes permitiron, primeiro, perdón, que o lume non fose tan virulento na contorna da aldea e, segundo, unha regeneración mellor nestes momentos. E temos a Castiñeira, en Vilariño de Conso. A Castiñeira é unha aldea de serra, como vemos na imaxe, vemos todo verde, isto 15 días despois do lume, dicir, a contorna inmediata da aldea non se viu afectada por unha cuestión baseada nun modelo tradicional da xestión hídrica. Basicamente, son prados de rega, hai uns anos coa axuda do Concello de Conso, dous gandeiros que están activos na aldea decidiron recuperar todo ese sistema de lobadas e demais, non? Esa humidade, tamén coa defensa que os propios veciños e medios de extinción fixeron da propia aldea, xerou que a incidencia do lume en esta aldea foi moitísimo menor que no resto das aldeas veciñas, como Chaguazoso, por exemplo, non? Entonces, vendo un pouco o que decía antes Juan, non precisamos tanta xente no territorio, pero simplemente dous gandeiros activos e recuperar eses regadíos tradicionais dieronlle unha oportunidade, neste caso, a Castiñeira. Leccións recollidas, rapidamente xa para ir rematando. Ben, a protección dos núcleos, como decía Juan, unha prioridade. Lóxicamente, ata agora falábamos de superficies, falábamos de focos, etcétera, etcétera, pero agora estamos xa noutra dimensión. Xa empezamos a falar de edificacións danadas, de aldeas afectadas, e temos tamén o risco para a seguridade das persoas, non? Nese sentido, esas franxas das aldeas son unha prioridade, dende a Administración tamén se está traballando nesa línea, temos normativas ao respecto, agora temos que ser estrictos nese cumprimento, con todos os inmensos problemas que temos de propiedade, por exemplo, de descoñecidos, e de poder implantar esas normativas, implementar esas normativas que xa están vixentes. Nese sentido, como comentaba antes, non? Incluso en montes productivos cunha xestión exemplar a nivel xestión forestal, incluso de protección e de cuidado de espazos de biodiversidade, moitas veces a biomasa non está debidamente xestionada, as infraestructuras de prevención non son utilizadas cando chega o momento de apuro porque é complexo cadralo todo, etc. Non precisamos o mellor reformular como esa defensa, precisamos o mellor ter formación de autodefensa tamén, saber que podemos facer e que non, que medios temos a disposición. Portugal, por exemplo, ten un sistema de aldeas seguras onde cada aldea pois sabe perfectamente que facer no caso de lumes. O mellor temos que traballar nesa línea tamén de formación á cidadanía en ese sentido. Como decíamos, non, en teoría hai moitas fórmulas que funcionan, pero ao final o que precisamos son xente activa que faga as cousas, non? E nesa línea temos que traballar, non? No noso caso, a toda agora, trazábamos proxectos e despois buscábamos onde executar os pilotos. A partir de agora xa non. A partir de agora o que facemos é ver onde hai xente activa facendo cousas e vamos definindo proxectos para esa xente que xa está facendo. É moito máis fácil así. O capital natural é fundamental, pero o capital humano non é menos. E nese sentido temos que axudar a xente que está facendo as cousas ben. Temos que dar visibilidade aos casos de boas prácticas. Temos que conseguir activar as comunidades que non están activas. E unha fórmula para activar iso é ver outros casos onde se están facendo as cousas ben. Aquí na imaxe vemos a aldea modelo de Soutogrande, en Conso, onde temos un gandeiro que está traballando con cabras. Un modelo tradicional de gandería, e iso tamén permitiu salvar a aldea en este caso. E á dereita, pois o caso que comentábamos xa de Lucenza, en Cualedro. Ben, como comentaba antes, non, a efectividade de todo isto, sempre decimos, non, os lumes como unha enfermidade. Bueno, realmente os lumes son o síntoma dunha enfermidade maior, que é a falta de xestión. A ordenación territorial está aí, a planificación, pero falta o mellor esa xestión efectiva. Para ter algunha oportunidade non vai a bastar con proxectos desligados uns dos outros. Temos que crear anclaxes, temos que crear unha defensa continua no territorio, temos que ligar proxectos uns aos outros. No caso dos montes veciñais en Mancomún e de outras figuras, Montes de Varas, etc., temos unha oportunidade, non? Coa fragmentación, coa atomización parcelaria que temos en Galicia, dispoñer desa figura, non, dos montes veciñais e comunais, que son o 23% do territorio da superficie de Galicia, están baixo esas figuras. Eso nos permite unha xestión conxunta de amplos espazos, non? Activar estes espazos nos vai a dar unha maior resiliencia do territorio. E as infraestructuras, por suposto, non?
non é posible o mellor apagar os lumes ou abordar os lumes coa magnitude que teñen agora, pero temos que seguir coidando iso, ter eses puntos de auga, ter debidamente dotadas as brigadas, ter estrategias de evacuación da poboación, etc. etc. Esa parte temos que seguir traballando nela, por suposto. Ben, a clave para ir rematando xa é mobilizar. Mobilizar é a palabra clave de todo isto, mobilizar recursos, por suposto, que se fai un esforzo desde as diversas administracións nese sentido, mobilizar saberes, porque moitas solucións pasan por recuperar prácticas que xa estaban vixentes nos modelos productivos tradicionais, lóxicamente adaptándoas á realidade do mundo actual no que vivimos. Tocounos vivir este cambio histórico, digamos, no? Eu como historiador, non? Temos poucos precedentes ao longo da historia dun cambio tan estructural, non? A baixada dos castros ás aldeas, a urbanización de época moderna, etc. etc. Bueno, pois o mellor agora, dende os anos 60 para aquí, especialmente, tocounos vivir este cambio, podíamos decir, de maneira de estar no territorio. Xa vivimos dunha forma distinta a que vivían nosos avós. Vou a poñer agora un exemplo biográfico, se me permitides, non? Meu pai nace nunha aldea de Arzúa, Xibeirós, e no percurso da súa vida pasa a ser traballador do naval en Ferrol. E agora o naval está pechado tamén. Os tempos históricos son ciclos curtos a veces, non? Inta que parece que hai cousas que levan aí toda a vida, non temos eucaliptos de sempre, non temos plantacións forestais en monocultivo de sempre, e esas cousas poden revertirse, non? Todo isto comezou hai xa décadas, podemos cambiálo, pero vai nos levar un tempo cambiálo, non? E sobre todo tamén mobilizar, como decía antes, vontade, ser tamén xenerosos dende as comunidades de montes, dende os propietarios particulares, dende as administracións, poñer por diante, desde logo, ese ben común ante intereses particulares, non? Lóxicamente, un monte veciñal pois é lexítimo decisor do que fai, ten dereito a decidir sobre o seu, pero temos que empezar a pensar de maneira conxunta. A única oportunidade que temos é pensar as cousas entre todos e polo ben común de todos. En resumo, e para rematar, comentar eso, non? Esa xestión ten que ser multiescalar, ten que haber unha abordaxe territorial a unha escala ampla e ten que haber esa base territorial, pero sobre todo tamén esa base social, non? Temos que cuidar moito a xente que vive no rural, considerar tamén como ese relevo xeracional. Estamos tendo dificultades para o relevo xeracional clásico en explotacións gandeiras, por exemplo, ese relevo familiar está deixando de funcionar. Se vemos a idade media, por exemplo, dos titulares de explotacións de vacún, temos un problema de aquí a 10 anos, simplemente, non xa máis adiante, non? Creo que andan 58 anos ou algo así. Temos que cuidar esa base social dende logo, non? E tamén incorporar a novos entrantes que teñen disposición de facer cousas no rural. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Fran, Fundación Juana de Vega, por poñer o ben común e a ciudadanía, non? A xente no centro de todas as discusións importantes. Moitísimas grazas. E a continuación temos a Rafael Carrera, da Asociación de Traídas de Augas, Coxapo, que ten tamén unha presentación por aí, vale, que nos vai falar un pouco de como están afectando da incidencia dos grandes lumes nas cuestións hidrolóxicas. Bueno, pois, nada, moitas grazas por organizar este evento. Moitas grazas por contar realmente a asociación, que foi un fundador de unha asociación pequena da línea rural das pequenas comunidades de augas. Estou abrallado ante o potencial de coñecemento que esta mesa está reunido. Eu sobre a auga, pois un pouco, como decía o doutor Juan Picos, hoxe sei moito menos que onte. Prácticamente o meu coñecemento é moi cativo, moi pequeno, non poden esperar moi grandes cousas, porque eu, aparte, pertenezco a unha aldea rural moi pequeniña, e os meus coñecementos, incluso os meus coñecementos de estudo, foron xustamente pois de línea de traballo en campo continuo, non? O que me leva a ser unha persoa empírica, pouco estudiosa, no sentido da labor. Entonces, científicamente, non teño datos suficientes para poder marcar con unha filosofía potencialmente exacta deses coñecementos. Para gañar os coñecementos sobre o que é un líquido universal disolvente, do cual é capaz de diluir, é necesario para producir
e cando non tes estudios debes de camiñar polo mundo. Entonces, as pequenas cousas que eu fixen pois, foi camiñar e participar en proxectos pois, en Honduras, en Perú, zona de Israel, onde estuveron con toda a línea das guerras, subirme realmente ao centro de Europa, onde realmente aí están traballando potencialmente, e ao mesmo tempo xuntarme cos veciños das aldeas, onde tiñan pequenas comunidades e ayuntamentos destes pequenos, e a partir de aí empezar a dicirlle o importante que era a auga. Porque é difícil que un fogo se molla ainda que evapora, pero tamén é difícil ver arder unha auga. O sea, as dúas cousas van da man. Pero antes dicía unha frase, señor Picos, que é moi interesante. Cando concentramos a enerxía nun punto que é o que temos. E desto é un pouco, olvidándome un pouco da miña presentación que eu traigo aquí, porque é unha presentación moi laica, creo que realmente vou a pasar así por encima, por capítulos, e desto sí que lle quero falar. Estamos nunha comarca, nunha zona, donde é moi peculiar, pero peculiar en especial, en parte, en Galicia 32.000 núcleos, antes falamos da despoblación rural, os 32.000 núcleos que hai en Galicia, nos últimos anos desapareceron 3.000 núcleos. Podemos falar da cantidad exacta, pero non son científico, non quero poño data aproximado. Non? Este é preocupante. Eu lembrome dese carro de vacas que antes lembrábamos, donde realmente cuidábamos. E lembrome donde se iba a buscar a auga e se lava con un cántaro a nosas casas para coller con un cazo e tomala. A importancia. Como os pueblos se axudaban entre eles. Cando tiñan algo para sobrevivir, que era o pequeno corricho, o porco, ou como lle podamos chamar, ou aquela vaca pequena que había que alimentarla, producir o estrume, dese estrume logo se abonaban os campos, ese ciclo da vida real que todos coñecemos de todo o rural, acompañaba unha vida útil da modernidade. A modernidade nos leva moitas veces a ter menos crías, buscarlle unha situación mellor a que eu vivín, porque non quero que aquel outro pase por esa situación, e ao mesmo tempo pensar extraordinariamente que é unha vida moi satisfactoria. Eu utilizo unha frase: se o rural enferma, as cidades tremen. E hai outra cousa moi importante. Os núcleos de población se centran hacia as áreas costeiras, onde generan outros problemas enormes, e as áreas centrales automáticamente se van disipando, como esa gráfica que antes Fran nos mostrou desa cadencia. Non? Todos recoñecemos que estamos ante un cambio climático. Históricamente as temperaturas que hubo aquí, entre nós, foron brutales. Eu creo que daqui todos os que estamos presentes alguna vez fomos á playa ou sentimos ese calor abrumante. Se nos sacamos a sombrilla, o sombreiro ou a sombra, que nos pasa? A nosa pel se queima. O que hai debaixo se evapora. Todo se evapora. Entón, estes cambios climáticos están producindo unha evaporación sobre o terreno tremendo. Se eu lle saco o sombreiro, que son as nosas arboledas, que estamos facendo? Pois automáticamente evaporando moito máis. Cando falamos de auga, temos que falar precisamente desa parte, que é a corteza, donde se xenera realmente a vida, que é a arboleda, esta que nos produce os problemas. Hai unha cousa moi interesante, que algún de vos que poida lelo, pois lle aconsejo que hai ler a inteligencia das plantas. As plantas teñen un concepto inteligente brutal. Nos aquí estamos entre macizos, os macizos se descompoñen e compoñen unha parte entre a rocha e a parte do terreno que é onde están os asentamentos da población habitualmente, porque aí se xenera máis riqueza e podemos realmente pois comer e convivir aí. E esas partes o que nos producen tamén son dúas partes importantes. Por un lado, vamos a ter
o que ven sendo unha parte, vamos a pensar todos nós nunha esponxa, vale? E a auga que cae vai se filtrar a través desas capas e vai realmente a ir a tíos acuíferos. Cando chegamos á rocha, que é a parte máis dura, vale? Nesa pequena presentación que podedes ver aí, un gráfico pequeno, esa parte acolchada da parte de arriba e a parte de baixo, a parte máis rixa, pois aí empeza a primeira escordentía. Hai un pouco, escoitaba unha cousa importante, as viñas fixeron de un cortafogos. Isto é interesante. Falamos aí un pouco tamén desas proteccións con esas vacas cachena para facer realmente esa parte de aí. Todos recordamos, polo menos na zona costeira, hai moita zona cabalar, cabales salvaxes, que automáticamente fan unha función tremenda, algún proxecto interesante, como na zona de Pinzás, que teñen os veciños na parte alta, pois aí un plantío con unha serie de vacas que incluso teñen o recorrido. Pero digo, todo isto ten que estar en equilibrio. E cando falamos de equilibrio, o que non podemos ter é viñas. As viñas seguramente que aquí pasa igual que en Tomiño. Esta zona vin a conocela antes dos incendios, non? Tuve a sorte de conocelas e meterme polos medios dos matorrales. Eu teño un problema que a agua chama sempre por min. E entonces, cando chego, pois a veces o camiño do jabalín é o que eu utilizo. Métome por ese camiño e acabas nese charco para poder entender un pouco. Claro, para non ter estudios, tens que intentar entender aí e logo preguntar, non? Entonces, hai dúas cousas moi curiosas que a mí me chama a atención, porque hai apenas casi 2 meses que eu aprendín, que eu non sabía que había mareas de terra. Hai mareas de terra e mareas de mar. Porque había algúns manantiales que a mí me chamaba a atención que sabía cando a luna funcionaba dun xeito ou de outro, manantial secaba ou aparecía. E entonces, pois, un home tocayo, moi experto en hidroloxía, fixo unha tesis sobre as mareas de terra, pero faltaba a parte empírica. Entonces, a parte empírica é unha pregunta, ya fixen, e automáticamente o que acabamos de descubrir é que eu tiña unha prueba do que ele había demostrado nunha tesis, que simplemente era unha tesis, que había unha influencia dos manantiales realmente sobre a línea de gravedade da Terra, non? Isto foi tremendamente bonito e impresionante. E isto nos leva a ter un proxecto, cando falamos dun proxecto tremendamente importante na zona de Abegondo, aí se monta, cando existe Rumasa, as granjas porcinas de toda Galicia, onde se empeza a maior concentración. E teñen un problema aí que se contamina a auga, que teñen aí no medio, e teñen toda a auga chea de nitratos. Significa, teñen auga, pero a auga toda está chea de nitratos. Vale? Entón, naquela ocasión, a nós, como teníamos unha experiencia, nos veñen a buscar e vamos a Abegondo a resolver o problema. Había unha parte científica, un proxecto de desarrollo da Comunidade Europea, para arreglar o problema prácticamente en 2 partes onde estaba todo isto concentrado, non? A que conclusións chegamos? Eu busquei os pozos que existían antigos dali da zona, se fixeron analíticas e que por abaixo de 30 metros podíamos realmente ter aguas sin que tuvera un foco de contaminación, vale? E entón, isto nos levou a facer varios análisis. Primeiro, ver un pouco as precipitacións, como están caíndo últimamente, de que forma, e facer realmente unha previsión ao largo dos tempos. O sea, hacia que tempos vamos? O sea, en Galicia temos aproximadamente unha media, non? E cando falamos de media, me recordo unha parte que eu loito, a min tocoume por la representatividade dos povos, estar dentro dos consellos reitorios de Aguas de Galicia, entonces eu son un pouco revoltoso, por así decirlo. E dentro de aí, pois, me elexiron, é un vocal da Mesa Nacional da Auga en Madrid. Entonces, en representación realmente dos pequenos abastecementos de augas. E isto que me leva moitas veces, cando traballo con estadísticas, a estadística é unha media, pero hai que ver como a miramos. Se a miramos por arriba ou debaixo, porque claro, eu aparte a ter poucos estudos, que me ocorre? Me custa moito máis entendelo, pero son moi convencentes, non? E hai unha parte, na parte sanitaria da auga, na calidade da auga para a saúde, agua con garantía sanitaria en Galicia, nos descubrimos que había
780.000 galegos que non bebían agua con garantía sanitaria. Isto era dramático. A isto non lle sumamos os incendios, nin estes problemas. Se lle descontamos os 2 millóns que somos en Galicia desta población e as levamos para dentro das importantes ciudades e nos quedamos solo co rural, ¿cuántos dentro do rural beben agua con garantía sanitaria? Estudiei as 4 provincias, recorren todos os concellos. Non dixen nada, como se fora un páxaro silencioso. Se non toco terreno, eu non vexo. Me paso un pouco igual que aquí. Do que leo non mo creo, porque aparte leo mal. Eu utilizo moito a inteligencia artificial, escribo, logo analizo. Porque non me queda máis remedio que me axuden estas cousas inteligentes de hoxe en día, non? Para poder logo ter uns datos e poder velo. Cando me encontro con este dato, eu dixen, isto non pode ser posible. Eu devo estar facendo as cousas mal. E entonces, eu dentro da miña pobreza humilde, o que me gusta sempre é coller eses pequenos botiños e dedicolle unha parte do meu sueldo, sin axuda de naide, a facer analíticas e quedarme con esa realidade. Desa realidade fun vendo que aquilo era máis comprobante. E a partir de aí, o que máis me costou na vida sempre foi unha cousa simple. E pasa cos incendios. Grandes oficinas, liñas políticas e técnicas. Porlle un problema sencillo diante. Primeiro, estar loco. Segundo, non te escoitan. E o terceiro, cando te abren unha porta e tes a outro lado, non hai que baixar nin piso nin subir ascensor. Tes que facer unha solicitude. Despois a solicitude depende de quen te entenda, entramos en acción. A enerxía que perdemos aí é tremendísima. Entonces, estas partes que realmente estamos facendo con exposicións en directo, en vivo, se pondo en coñecemento a imaxe real, e a que a veces axiliza que as cousas vexan moito máis rápido. Eu estuve no problema de Valencia. Este problema que vemos aí, estaba con un agricultor, estaba chamando a ese agricultor e dicíalle, é verdad que están caindo 510 litros de agua al metro cuadrado aí? O sea, porque isto para mí era imposible, non? É dicir, 510 milímetros de agua nun metro cuadrado son 500 de litros nun metro cuadrado. Se botamos agua toda aquí, imagináivos en que tempo podemos encher todo isto. E eu isto había tido dentro da comisión da agua cos agricultores da zona un pequeno debate sobre as necesidades que existía en esa zona, sobre algunhas presas e demais, non? A ciudadanía falou con tempo suficiente, pero non se lle escoitou, independentemente logo das cousas mediáticas que haixe polo medio, que a veces son moi complicadas, e a mí me costa moito entendelas, non? Pero na liña práctica hai unha cuestión que é a seguinte: nin bombeiros, nin ningún medio iba a absorber toda aquela agua que había caído ali, que eran casi 800 litros metro cuadrado, como caíron ali naquela plurimetría. Claro, isto, cando vemos unha situación de precipitacións e temperatura, é moi interesante facer o lenguaxe de que cantidad de litros pode estar caendo aquí. E se temos un incendio, o que está claro que se cae moita agua xunta e non chove moi suavemente, aquí temos un problema añadido que o arrastre. Eu cando viña para cá paraba no Ponte Romano e miraba a ver como estaba esa agua, non? E ao mesmo tempo miraba o Ponte Romano desde 3 puntos. Desde o centro, desde o lado de lá e desde o lado de cá. Que observaban? Primeiro, a cantidad de burbullas que os peixes viñan a respirar para poder manterse vivos. Segundo, o aceite. Que dicir, cando nós facemos co pote realmente un aguardente ou queimamos debaixo, que estamos vendo que eses vapores que se generan na súa concentración a unhas temperaturas determinadas e por o enfriamento unha especie de aceitamento. Ese aceitamento acaba nas traídas, nos manantes, acaba marcando no río, mirábase correr esa parte de aceite, curiosamente pola parte de arriba. E mirabas a erosión mezclada ca borralla. 3 definicións realmente moi claras. Cando vexo a plurimetría máis ou menos media da zona onde estamos aquí, que ten unha certa atracción realmente polos plantíos, e preguntándome por que se planta tanta uva aquí, se aparte hai covas antiguas, romanas, donde realmente hai unha tradición do viño, e curiosamente
na agricultura antigua está a designación do que ven sendo os alcornoques e, por outro lado, a plantación de olivos existentes. Non? E a Casa Grande, creo que é o nombre que lle chaman así no medio, ten algúns restos, seus lagares prehistóricos que había realmente na zona. Isto, claro, dá unha especial magnitude de entender que a plurimetría daqui, dependendo do sistema montañoso que temos, ten unhas condicións realmente adecuadas para un tipo de plantío que aquí podemos ter, como pode ser as viñas e os demais. E o abandono de toda esa enerxía que falamos antes en conxunto, realmente o que ven sendo unha plurimetría no arrastre, temos un problema. Isto, que ocorre? Se o vemos nesa curva, nesa gráfica que temos aí, hai unha tendencia que isto non vai a mellor. E como antes decía o anterior exponentes, a gráfica, inda que sube, baixa, é diferente. Eu lembro-me nos 8 estudios que se utilizan hidrolóxicamente, non lo pintan dramático en Galicia. As modificacións de temperatura e tempo van a traer un problema serio. En esta zona, con unhas plurimetrías entre os 700, entre os 500 e os 700, comparada con Galicia, que está no 1460 de media aproximadamente, é menos da mitad. Aquí os ríos e os regatos en verán se secan, no cual trae unha consecuencia moi clara. Os escenarios, se vemos nese mapa pequeno de arriba, observamos que van indo a unha peor concentración onde estamos. Temos como se fora unha ola de maior concentración. Cando vos falaba da inteligencia das plantas, e agora cando viña para cá sacaba unhas cuantas fotos que cando enviamos esa evaporación que sale polo medio dos piñeiros para arriba e forma eses pequenos ríos voadores. O Amazonas, os ríos voadores do Amazonas son tremendamente espectaculares, porque son os que levan a agua, os fan chocar contra as montañas e os que producen realmente a choiva. Cando eu retiro a vegetación, as correntes de aire varían, hai unha serie de variantes que son tremendísimas no tema ese do factor que temos aí no medio. Está claro que realmente os cauces dos ríos van a ir a desembolsar xustamente en ese corte realmente que temos dentro do que son as montañas. ¿No? Entonces, aí, nós o que temos que facer, por outro lado, é evitar os escorrimentos. Por qué? Porque a terra, como os comentaba antes, forma parte desa esponxa natural e o sistema radicular forma parte dos tratamentos normales onde están realmente os propios manantiales. Que nos vai a acontecer aquí? Que hai zonas onde realmente eses residuos que temos de descomposición das propias montañas onde van caíndo fai que esa esponxa sea máis porosa, no cual se temos precipitación máis altas automáticamente van a percolar directamente ao chan. Sinda por riba a vegetación que teño está queimada porque teño toda esa vegetación existente que existía realmente antes aí, que é unha capacidade energética que foi e queimou esa parte do chan e se convertiu en ceniza, se me chove suave, se hai un replantío e ao mesmo tempo se manteñen aí e vanse filtrando co terreno, incluso se convirten en abono de recuperación. Logo, o problema é un mantenimento, pero se colan moi rápido van a escurrir debido aquí aos picos que temos e non vai haber capacidade de filtración. Eu sempre digo unha cousa, posiblemente a agua que estemos tomando ahora mismo nas nosas casas sean pis de dinosaurio. O sea, hai agua de 8 días, hai agua de 15 días, hai agua de 100 anos, hai agua de 50 anos. Se eu teño unha fonte seca, e esa fonte seca, o que fai tan pronto chove se reproduce, é unha agua que vai a ter no seu disolvente todo mezclado. Pero se pomos unha pedra moito máis tupida, na parte baixa o que vamos a encontrarnos é cunha agua moito máis filtrada, moito máis limpa. Entón, ese efecto de esponxa nos territorios onde temos realmente os incendios, digo para a agua de consumo humano, porque lo hai que separar a agua industrial por outro proceso, que eu digo, no rural temos un problema de que a industria consume cerca do 75% de auga. Me lembra outro proxecto que participamos realmente con el, que é no tema das bodegas, no que se utiliza na lavada de pipas de viño, na lavada prácticamente na época de desinfección e vendimia, que as bodegas teñen que empezar tamén a recuperar
a súa auga e a reciclala. Porque eso realmente que ocorre tamén o que eu lle tiro á terra, a terra mo devolva a min. Cualquier contaminante que eu lle añado á agua hai que sacarlo. E moitas veces as capacidades da terra non nos ten, porque esa esponxa non permite máis, o caso que falábamos dos nitratos. Entón, hai que facer unha reconversión de políticas en todos os seus aspectos, de un a outro. Isto é un mapa que vos lo poño aí, pero podedes entrar cualquier un de vos na Confederación Hidrográfica e expón as plurimetrías e as situacións plurimétricas que podemos ter, así como a situación das precipitacións caídas ao largo do tempo. Isto ahora mismo, en moi pouquiño tempo, tendelo en tempo real, inda que habitualmente non suele funcionar ao 100% en este momento, porque está na fase de implementación. Pero é un dato tremendamente importante para coñecer dos terrenos e as partes que, dentro deses terrenos, nos poden ofrecer as calidades das augas intermedias. Nos aquí, o que exiximos na parte dos incendios é que se fagan pozos con piezómetros para facer análisis da situación de ter aguas subterráneas e que en condicións. O futuro de Galicia vai a estar en que moitas das veces teñamos que buscar aguas subterráneas, vale, dentro da composición hidrológica que temos ou morfológica dentro do terreno. As composicións dos terrenos que estamos falando aquí realmente na zona están feitos prácticamente por eses macizos, que se debaixo da terra, e non é todo igual. Hai macizos de pedra máis dura, macizos que son máis permeables, menos permeables, escorrimentos en función das fallas, e a partir de aí nós estamos nunha franja de nacimentos de moitos ríos, debido a esa composición. E tamén estamos falando realmente de terrenos permeables de forma diferentes en cada unha destas partes. Estas consecuencias tamén varían moitas veces na morfología do propio terreno sobre a calidad de metales que se lle poden disolver a auga. Cando falábamos neste proxecto que os comentaba destes puebliños da zona de Honduras e de Perú, o que pasaba unha cousa, para eles a agua transparente era agua e xa estaba correcta. Non. A veces nesa agua hai disoltos pois unha serie de metales pesados que temos que coller e analizar dunha forma máis profunda. A última normativa que se cambia con respecto á sanidade da agua de consumo humano obriga realmente a que se teñan en conta pois cousas como o arsénico, a parte radiativa de moitas das rochas que temos. Por outro lado, o ferro, o manganeso, son unha serie de parámetros que moitas veces complican a auga, que é a capacidade ou a cantidade de auga potable cada vez é menos. Este mapa dos incendios, que é coincidente, o sea, non nunha expresión tan grande, é un mapa que a mí me gusta moito por unha razón de que xuntamos o que comentábamos dun lado. Curiosamente, eu aquí o que vexo son casi dúas franjas, que aí entendemos moi ben como antes definía por outro lado. Pero por outro lado tamén temos aquelas poblacións donde menos habitantes hai, donde se perdeu masa de vivir, non? E é moi coincidente que os lumes collen como se foran esas franjas potencialmente, quer dicir, desa Galicia donde realmente se falou tanto e donde estades realmente vos. Eu simplemente como curiosidade empírica, non tan estudiosa nesta parte científica, donde realmente participamos. Non? Esta é unha parte que a mí me tocou vivir, vivina antes e vivina despois. Isto é un puebliño aquí moi cerca, donde nos encontramos que aí teñen unha pequena comunidade de augas, viven prácticamente na zona de arriba da montaña. O pueblo salvaron os propios veciños, aí viven 9 veciños, e a parte de Roublido. E entonces eu estaba no día do incendio falando aí con eles porque dicía cuáles son os problemas, e aí podemos ver os grandes problemas como temos. As tubaxes, vale? A de rocha, a veces non están enterradas, teñen un deterioro realmente inmenso. Depois temos que pensar outra cousa. As tubaxes son igual que as arterias que levamos polo corpo. O colesterol está pegado nelas. Cando aumenta a temperatura, aí genera un ciclo realmente de problemas inmensos. Hai veces un animal morto nunha das fotos, vale? Hai que ver que a fauna útil que está no medio dos incendios vai a compor durante as fases posteriores.
Aqueles animales habitualmente son moi inteligentes e buscan as franxas baixas. Antes falábamos un pouco da cantidad de franxa que temos de dominio público hidráulico, que teóricamente tiña que estar feito realmente con plantas de ribeira apropiadas dentro dos plans hidrológicos que debe o plan hidrológico recoller parte tamén das líneas dos incendios. Estas previsións, e vai un par de anos que tamén facía mención a elas, dicía que expertos teñen que ver que tipo de franxas debemos ter aí de protección e ao mesmo tempo que estean protegidas de verdad, porque aí se refugian os animales. Os animales cando van aí tamén, cando aparece un incendio, aparece a desgracia que o animal queda morto aí, se descompoñen, esa descomposición, volvemos á esponxa de antes e acaban realmente na terra tendo realmente problemas, non? E despois, que dicir das escorredentías, non? Isto é unha foto reciente, recollido nun periódico local, e cando esas pendientes lle botou agua en cantidad, o terreno non é capaz de facer a esponxa suficiente que corre por riba da esponxa agua, cando corre agua por riba da esponxa onde vai os ríos, e cando entra nos ríos entra en todo o problema que realmente temos. Vale? Entonces, hai erosións que non son irreversibles, quer dicir, porque cando no monte esa terra que tardou moitos anos en regenerarse aí no medio e forma parte dese cultivo no medio das rochas, quedan as rochas desnudas, automáticamente esa terra se mezcla con cenizas, van ao fondo dos embalses e aparecen un serie de problemas tremendos, non? Conocemos o problema de Eiras do embalse de Eiras, que a un 35% de caudal non é aproveitable a agua pola cantidad de residuos que aí dentro están montados. Quer dicir, cando veñan anos secos e os embalses baixe, aquí temos realmente unha reserva de aguas naturales importantísimos embalsadas, pero tamén temos que ver o crecimiento dos lodos deses embalses, que serán outro problema realmente hidrolóxicamente que estudiar. Entón, que hai que falar aquí? Pois hai que falar dunha cousa que é a turbidez da agua. E cando a agua se pon turbia, non é botarlle cloro ou fervela, pasa como o viño, hai que pasala por un xuicio, por un proceso de calma, para que ao final dentro dese proceso de calma seamos capaces de automáticamente ter unha agua clara. Agua bebible. Isto me lembra moito unha parte realmente interesante que vería no río Douro. No río Douro é barro, que temos no río completamente turbio, e o barro teñen que procesalo dentro do río cando fan a catación e leválo logo ás casas completamente procesado, non? Só teñen unha forma que é a trousa de barriles como se fai aquí. Fan un derbaste gordo, a partir de aí falan un proceso, e a partir dun proceso hai que meter por un sistema de filtración de máis a menos hasta que a agua sea completamente transparente. Que pasa con todo isto? Galicia non está preparado para tratar turbidez de agua. Aunque o carbón activo que estamos utilizando na gran maioría das veces para potabilizar, non ten Galicia rural medios, nin os ayuntamientos medios suficientes para facer frente a este tratamento de aguas. Siguiente. Ayuntamientos con 400 habitantes, 453, 437, según o INE do 24 de referencia, igual algún máis ou algún menos a día actual. 517, non? Actuales. Oxe, pois creceu, que dá gusto. Hai unha parte realmente importante que o coste elevadísimo que implica para os concellos, tanto as analíticas, ainda aquí está Agua Ourense ocupando unha parte participativa de convenio de acordo, pero os costes elevadísimos que teñen o tratamento de aquí é enorme. Entón, as aguas subterráneas van a ser realmente a parte máis adecuada para poder facer frente ás líneas dos incendios presentes e futuros. Porque os ríos van a ter riesgos tanto de contaminación na liña dos incendios como outras liñas de contaminación no espacio e no tempo. A riqueza que estamos metendo ao río en este momento, a través realmente de toda esa borralla, ao final este alimento, que moitas veces as algas van aí a resucitar, van a crear vida aí dentro, van a crear problemas tamén. E cando eu unha agua a cloro para desinfetala con materia orgánica, convirtúa en triametanos. Entón, estes triametanos teñen un problema que realmente é unha línea que é non saludable, senón é unha línea chegando ao riesgo cancerígeno. Daí que teña realmente unha exigencia na norma para que a turbidez da agua sea a adecuada. Outra cousa é cando me duche collo un pouco de bronceado, pero outra cousa é cando utilizo realmente para a línea alimentaria, non?
Entonces, estas partes, eu creo que realmente hai bastantes proxectos nos cuales nos participamos e traballamos nas zonas destas líneas rurales para darlle solución. Hai unha preocupación desde o Ministerio de Sanidade importante para poder coller no momento determinado e ser capaces de protexer esta parte. Rematando, rápido, unha parte realmente que debemos de facer é ter moi limpos as zonas de captación a manantiales superficiales que se perderán os anos que veñen na gran maioría deles, e aquí moitos están perdidos, o sea que teñen moi poquinho capacidade. Buscar as franxas de agua a través de pozos. Hai que facerlo dunha forma que hai que evitar que a línea que temos de pedra dura, que por onde escurre realmente a agua, leven un sello sanitario. Hai unhas fichas técnicas xa a disposición para que a agua contaminada ou que teña un riesgo de turbidez pase realmente de largo e poida facer as extraccións da parte baixa. Isto realmente no tempo e no futuro é unha das solucións realmente máis inmediata. Que teñen sistemas de captacións ahora mismo de turbidez en pequenos abastecimentos, en cortos de línea de población, está claro que os telares decantadores van a ser as líneas máis eficaces. Aquí se puxeron en práctica en algún dos sitios e funcionaron. Son como se foran telas e redes que van de máis a menos. A parte aeróbica se extrae, se bota realmente fora. A parte pesada se fai como se fora un ciclo e faise como se fora unha saia realmente flexible para que automáticamente podamos ter esa captación do manantial realmente un pouco mellor. Traballar as captacións para que se evite a filtración propiamente desa agua superficial entre o manantial en unhas medidas realmente adecuadas, metendo os filtros realmente adecuados e cerrando sobre a rocha nai naquelas que sean captacións normales e naquelas que realmente sexan pozos realmente en profundidade, abertos ao estilo romano, pois ao mesmo tempo ter un zócalo de prevención e evitar que os escorrimentos que caen pola montaña vayan directamente hacia o manantial. E con isto, pois, cerro-vos aí a miña presentación, vale, xa genéricamente dentro deste estudio de forma realmente empírica e normal. Grazas. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas, Rafael, grazas, Coxapo, e rematamos esta primeira mesa redonda con Fernando Veiga, que vai aportarnos a visión dende a tecnoloxía para a prevención dos grandes incendios forestais e probablemente nos fale duns dos proxectos máis ilusionantes que temos neste momento na Universidade de Vigo, que é o proxecto Estorcito, un horizonte Europa do que seguramente tamén nos falará. Fernando, cando queiras. Primeiro de todo, bueno, se me escoita desde aquí, chégame contelo desde aí, porque non... agradecer que se monten este tipo de foros, os que, bueno, estou comezando a participar. Eu penso que é unha oportunidade excelente para nós enseñar un pouco o que facemos, pero sobre todo, como dicíamos meus compañeiros, de aprender da xente que está en primeira liña, que ao final, bueno, eu tive tamén a mala sorte de que tive un lume ao lado da casa, eu vivo ali no Pereiro de Aguiar, cerca de Ourense, pero bueno, como estamos moi cerca da cidade, os recursos chegaron enseguida e non foi tan virulento como nestas zonas un pouco máis desatendidas, por desgracia. Con isto, bueno, o segundo que quero decir é que, madre mía, como está o listón. Ven aquí os meus compañeiros a comentar e aquí tócame pechar esta mesa redonda e a ver como me defendo, non? O que decía de aprender é importantísimo, porque ese Juan, ese Fran, ese Rafael, se non me equivoco, se non teñen coñecemento, xa vos podes imaginar eu que me faltan moitos anos de experiencia comparados con eles, non? Estás chamándonos bellos. Como? Estás chamándonos bellos. Bueno. Experiencia, chamámoslo experiencia. Pero bueno, tamén o que quero traer un pouco, cambiar un pouquiño a visión, ¿no? Temos estas tres incorporacións importantísimas, poñenos unha situación crítica, que é crítica, un problema enorme que temos, pero bueno, eu moitas veces, a miña parella sempre me di que peco de super optimista, pero bueno, é bon. Entón, o que trato de ver é sempre buscar solucións, axudar a buscar solucións, porque as solucións non as temos, somos a universidade, tratamos de aportar, de aprender de vos, tratamos de facer o mellor que podemos, pero somos persoas humanas tamén e non sabemos as solucións, non as temos todavía. Bueno,
O que non podemos facer é ver esta imaxe desoladora que nos plantexaban, que é así, foi un verán terrible, pero que non podemos quedarnos cruzados de brazos, e, bueno, o que facemos, a miña idea nestes minutos que me deixan, é tratar de comentar que podemos facer. E, máis que podemos facer, é, digamos, ensinarvos un pouquiño a mellorar esas ferramentas que temos, non? Porque, retomando un pouquiño que decía Juan, chamáballe os incendios que estaban fora da capacidade de extinción. Eu vou me permitir aquí o atrevemento de decir fora da capacidade actual, non? Temos que ser quen de mellorar para poder non extinguilos, porque é certamente difícil estes incendios de esta xeración, pero tampouco terlles un medo infinito, non? Temos que ser quen de seguir loitando e de mellorar as tecnoloxías que nos temos, vale? Aprender do que pasou e tratar de mellorar. Eso é o que vemos a facer un pouquiño con Estorcito, a ver se pode axudar de alguna maneira, non? E o que comentaba tamén, retomando un pouquiño de Juan, que deu unha base excelente sobre o tema dos incendios, temos dúas fontes de enerxía, chamaba el, está perfecto, que é a enerxía da atmósfera, que temos este problema de quecemento global, aí, bueno, podemos tratar de mellorar a longo prazo, pero a día de hoxe non somos quen de controlar as temperaturas e o tempo, eso temos que facer, e temos outra capacidade enerxética que é a enerxía de vegetación, non? Esa é que eu penso é onde podemos atacar, e creo que estamos a maioría de acordo en que o problema non se soluciona tanto en mellorar as nosas tecnoloxías de extinción, que tamén, senón en mellorar a nosa capacidade de prevención, vale? Entón, temos que tamén tratando de ligar co que falaba Fran, este é un problema que xa ven de base de como do repartimento da poboación, de como do problema rural, despoboamento, etcétera, etcétera. Nos, bueno, o que traio non é unha aportación á solución, que é o proxecto Estorcito. O proxecto Estorcito vou nos resumir en 3 palabras. Adaptar a realidade rural de diferentes partes de Europa, tecnoloxías xa existentes, e tratar de leválas directamente aos usuarios. É dicir, nós queremos aplicar, non queremos facer teorías, facer diagnósticos, queremos levar ferramentas factibles, que dentro de 2 anos e medio, María? 2 anos e medio, espero, e de verdad creo que van a estar aí disponibles para todos e para todas. O tema... Estas 3 tecnoloxías, resumos, temos unha pata enerxética que é a captura de carbono, que temos uns compañeros alemáns que se están encargando de toda esa parte, de verse unha opción de levar esa parte enerxética ao mundo rural, de eso non nos ataña aquí. Despois temos unha segunda pata que é a de mobilidade no rural, que eu vivo cerca de Ourense, pero temos o mesmo problema de mobilidade, non temos bus. E vivo a 10 kilómetros a 7 kilómetros de Ourense e non temos bus, para empezar. Entón, bueno, temos ese problema de mobilidade que tratamos de abordar con, tratar de elevar esa mobilidade compartida que se leva moito nas cidades, tratar de adaptalo, ver se somos quen de adaptalo á realidade rural, que é distinta, e iso é maravilloso. E por último, pásame 2, por se podes. E por último, bueno, máis, a seguinte, e por último, o que nos atañe, vale? Que sería un pouco tratar de axudar a eses labores de prevención. A nosa aportación aquí sería un pouco optimizar os recursos que temos, non? Vamos a xerar unha aplicación que vos comento agora, que o seu obxectivo é optimizar, axudar a optimizar, pois, a xestión forestal, onde teño que limpar, onde teño que facer labores de prevención, e tamén analizar que tipo de labores de prevención, que todos máis ou menos coñecemos, sobre todas as clásicas, podemos realizar en certas zonas, vale? Un dos outputs máis importantes, un dos resultados máis importantes que esperamos ter é esa ferramenta de xestión forestal que, bueno, cando estábamos deseñando este proxecto hai 1 ano e pico xa, vimos que unha das grandes debilidades, vamos decir, que tiñamos era que os riscos de incendios forestais teña 2 problemas, que era a nivel concello, e, bueno, depende da realidade do concello, os concellos son totalmente heteroxéneos. Dentro do propio concello hai zonas que poden ter maior risco que outro. Veíamos aí que tiñamos unha certa carencia.
E outro, digamos que o risco de incendio que nos dá Mencio Galicia, que está excelente, era únicamente tendo en consideración factores meteorolóxicos. Se vai facer calor, se fai chuvia, bueno, o histórico de chuvias recente, etc. Entón, nós quixemos mellorar esas dúas cousas. Eso que foi o que propuxemos, eso foi o que conseguimos que nos financiaran. Estamos traballando agora que xa temos unha moi boa versión que vamos presentar nos próximos días. Entón, a nosa idea é baixar de, bueno, en vez de facer un análisis de risco de incendio a nivel concello, facelo a nivel metro. É dicir, vamos sacar información local de en cada metro cadrado cal sería o risco de incendio. E somos quen de, bueno, eso sería con datos satelitais, e somos quen de, se temos os datos, digamos, mediante vuelos de dron e tal, podemos chegar a ter igual análisis incluso centimétricos. Bueno, chega un momento que xa non fai falta tanta resolución, pero bueno, sempre axuda saber en que zonas específicas eu teño que realizar as labores de prevención. Vale, non en todo, digamos, nunha finca, en vez de ter que facer eses traballos no 100%, igual teño que facelos nun 20% e iso é suficiente para poder optimizar os meus recursos de prevención de incendios. Ben, entón, desta maneira, a seguinte pata que queríamos mellorar era o de únicamente ter en conta a meteoroloxía. Vamos a engadir moitísimos parámetros, vamos a engadir as pendentes, tamén a meteoroloxía, vamos a engadir os diferentes tipos de vegetación, análisis tamén hidrolóxicos, etc. É unha cousa bastante novedosa que Maribel colabora comigo neste proxecto, é engadir tamén o punto social, é dicir, cal é a pegada do ser humano nese risco de índice de incendio que non está, basicamente. Entón, vamos tratar de engadilo, vamos ver como afecta a estes riscos e a idea é engadir máis parámetros, facelos máis precisos, non é perfecto, coñecémolo, non funciona al 100%, pero temos maior precisión, tanto a nivel, a escala de metro cadrado, digamos, e tamén temos máis precisión porque temos en conta máis parámetros. E, bueno, agora estamos en proceso de xeneración de toda esa ferramenta, etc., optimizándoa para que funcione rápido, que sexa áxil, porque queremos levala, se nos permitirá a alcaldesa, dentro de uns meses, dun ano, podemos traer e ensinárvola como funciona. O noso obxectivo é facela e que todo o mundo se a poida usar, porque non é unha ferramenta únicamente para a xestión forestal de nivel xunta, a nivel concello. A idea é democratizala, a idea é que todo o mundo a poida utilizar para as súas fincas. Isto, penso, que é verdadeiramente potente. Podemos optimizar moitos recursos dos que dispoñemos. Ademais diso, temos uns pilotos aí en Nogueira de Ramuín que a idea é, vale, temos estes mapas de risco de incendio, permítenos ter un detalle enorme. Este detalle enorme podémoslo utilizar para guiar gando que faga estas labores de prevención. Vale? Isto de utilizar gando para limpar o monte levase facendo pero séculos. Vale? Nós o que queremos facer é utilizar esa información que temos desde satélites e vos con drones, temos ese mapa de risco e vamos guiar con GPS as vacas, as cabras, o gando que teña a xente localmente, vamos guiar as zonas que teñen que limpar. Temos que identificar aínda que tipo de animais van facer diferentes labores de limpeza, dependendo da vegetación e da orografía do terreno. Pero a nosa idea é iso, con escolares que se fan desde Lugo, desde unha empresa que se chama Innogando, que está aí en Feira do Monte, pola Terra Chá, están modificando para que, a día de hoxe os escolares únicamente saben onde están, tenenas localizadas, o que queremos é controlalas, para axudar aos gandeiros a reducir a súa carga de traballo, non? Que podan guiar as zonas onde teñan que limpar, onde este risco de incendio sexa maior. O noso mapa a escala metro vai nos permitir guiar o gando, e realizar outras labores de prevención máis comuns, como pode ser desbrozar, etc., de maneira máis detallada, máis optimizada, e ademais vamos poder utilizar un gando e levalo a onde nos queremos. Vale? Esta ferramenta, xa vos lo digo, témola xa casi lista, basicamente, que temos unha versión que vamos presentar a semana que ven, e a partir de aí o que nos falta, temos a versión que temos desde o punto de vista académico, que sempre pecamos de moitas cousas. Entonces o que vamos facer é compartila
queremos ter o punto de vista de moitísimas máis persoas con diferentes backgrounds, con diferentes coñecementos que nos digan que esperan da ferramenta, que máis queren que engadamos a ferramenta para nós temos unha idea que pode ser boa, penso que potente, pero pensamos que esa aportación de diferentes persoas, xente que brigadistas, veñen tamén alcaldes do mundo rural, veñen tamén xente do Centro de Control de Ourense de Incendios, veñen académicos, etc. Vamos a tratar de fortalecer esa ferramenta. A mí me falta isto, diríame, brigadista, e vamos a tratar de engadilo como podamos. Entón, xa vos a idea desto é mellorar as labores de prevención para que, como a única maneira que temos a día de hoxe de loitar contra estes lumes que non somos quen de controlar é que esos lumes non sexan tan duros. Tratar de que non sexan incontrolables. E iso eu penso que unha parte importante dense que facer desde antes, esa prevención, como todos. E con isto tampouco non me quero enrollar máis, porque senón vamos a de novo agradecer a este foro para poder falar con todos vos. Moi ben. Agradezo a brevidade da exposición para non pisar o tempo previsto para a mesa 2, que será coordinada por María. Mentres nos preparamos e vamos buscando a seguinte presentación e se van incorporando os seguintes ponentes á mesa, eu lle pediría rapidamente, alo menos, senón a todos os 4 membros, algún de vos, se foramos capaces de facer unha especie de manifesto de Larouco sobre o tema dos grandes incendios forestais, que vos gustaría que aparecese, que fose destacado nese documento? Que pensamento, que reflexión, que necesidade, que interese, que vos gustaría que aparecese nese documento? Nunha especie de manifesto ou de declaración, algo así. Que vos gustaría? Quen quera? Sí. Bueno, sin micro xa. Sin micro. Bueno, pola miña parte, un pouco por ser coherente tamén coa miña presentación, incidir na gobernanza comunitaria, non? En establecer mecanismos de compartir información, mecanismos de co-creación de solucións, non? Falaba do noso proxecto Capriz, nese sentido que se fai nese proxecto escoitar a eses montes veciñais, que propostas teñen, que aspiracións teñen de cara ao futuro co seu monte e como se poden aplicar solucións técnicas como as que explicaba, innovacións e máis como as que explicaba Fernando, non? Entón, nese sentido, poñer a gobernanza no centro, por suposto. Moitas grazas. Algún máis? Estou totalmente en línea con Fran, un pouco que decía ao final, non? Tratar de colaborar, de traer ideas todos xuntos, de non facer ideas en paralelo, que é unha cosa que falábamos antes de estar aquí na mesa, de que cada quen fai as súas solucións, pensando que son as maiores, e o que temos que facer é tratar de buscar unha solución en común, de traer os diferentes actores que colaboren entre eles, en vez de pelexar moitas veces entre nós, a mellor sería colaborar entre todos. Rafael? Eu simplemente faría un resumen nunha frase: o rural grita e grita para que sea atendido de unha forma clara e concisa para mellorar a población donde é realmente a reserva das poblacións generales. Bueno, eu resumiría en dúas palabras. Bueno, que podemos ofrecer? Que o que supoño que todos os que estades aquí opinades como eu. Que podemos ofrecer os que non queremos que isto volva a pasar, al menos nesta escala? Pois compromiso. Hai que comprometerse. Hai que comprometerse con que lo queremos facer isto. E que podemos demandar? Persistencia. Que o que se faga sea persistente, porque isto é unha maratón. Isto, se hoxe pudiéramos desbrozar todo o que quixéramos e o fixéramos, non arreglaríamos máis que o ano que ven. Me refiro, temos que cambiar en algo que sea persistente, sostible e mantido no tempo, porque cousas que arrancan e paran, porque xa non temos tanta premura, xa non estamos tan sensibilizados, acaban sendo problemáticas, non? Por tanto, eu creo que con o compromiso de todos e que a persistencia das medidas que poñamos en marcha, hai que ser teimudos con este tema, porque estamos traballando contra forzas moito máis grandes que nós,
Eu creo que son as dúas bases. Despois, a partir dali, lle ponemos moitos apelidos a eso. Pero sin compromiso e persistencia non vamos dar feito. Pois moitísimas grazas a todos. Traballei, xubilaron. Sí, bueno, pues nada, séntese, por favor. Estiven aí Sí, este señor Hipólito. E ti? Non son non. Eu son Litos, encantado, María, encantado. Lito, moito gusto. Esa Rosa non está, No do ordenador? Mira, si me gustaría ter... Decíamos? Hai que ver. Ui, iso que arcaico, non son. Hai que... Compañeiro da Facultade de Traballo Social, Paco Aguiar, Non, pero... ven falar do programa que teñen Non no teño. Colexio de Traballadores Non tedes vos un Vale, pé. fenomenal. Eu sempre traigo menos. Temos a Rosa ou a non? Ou non ven Rosa? Paco. Paco Non, é Díaz. Paco Aguiar. Non, este é Hipólito Merino do Colexio de Psicólogos e Paco Aguiar Rosa non está, da Facultade de Educación e Traballo Non, Social ya está, no, está e Colexio Oficial de Traballadores Sociales. Facultade de Traballo Facultade de Educación e Traballo Social da FIGO e Colexio Oficial de Traballadores Sociales. E despois estaría Me quería por un pitillo antes porque viñen a toda hostia. Para aquí. Mira, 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 mira. Este de aquí. Eu fui vicedecanos. Entón, deixareme un segundo. Sí, hola José, que se Por me riba, Pero falta unha persoa. está Lito. Ah, no, está Paco, claro, na hora que estén... Podemos, incluso, si queres, venga, ya está, sí, ya. nos días oportuno que entre Vale, Paco y saca. Sí, ven. Vale, toma. Perfecto. Si es pan pou. Si me deixades un minuto. Sí. E descargarei as presentacións. Sí. Poden cargalas, sí, sí. Vale, voy a quitar esta, vale, Diego, y voy a hacer otra carpeta. Porque ademais o ritmo e o tema, pero agora Vamos a pedir a Patricia que suba, porque ahora a mellor pode dar unhas reflexións tamén. busco unha cadeira, vou poñer esta mochila, vale? Moi ben, isto meu, isto meu. Aquí temos outra silla para Patricia. Nos faltaría a alcaldesa, ¿no? Sí, Moi ben. Vou ir un momentiño ao baño. Será esta de aquí, a que me pediu. É que marchou, este rapaz marchou e non sei. que rapaz, que rapaz. O teu é no vídeo, verdad? Sí. Vou pasar por aquí tamén. Si ese te vas pasando para... Eso cando se pido a posibilidade de Tom- reproducilo. Iría primeiro, Hipólito, sí. Eu primeiro. Sí. Vou. Vale. Sí. Sí. Perdona,
Lito, ¿dónde te los quieres poner? Bueno. Bueno, pues... No, no. Un momento, porque... Un momento, intenta quedar... Hacer estas... ¿Sí? Entón, xa cargo a exposición De Hipólito, sí. Vamos ir rápido, sí, vamos a... Para que a xente non se nos marche. Así, bueno. Bueno, pois entón... Ola de novo, pois vamos a pasar á segunda mesa de hoxe, que ten por obxectivo entender un pouco que foron os impactos económicos e sociais máis inmediatos desta vagada de incendios, non? Imos... Sí, nos falta Paco, efectivamente. Paco Aguiar, pero Paco, non temos unha silla por aquí? Non, teño tampouco, teño tantas aí. Pero bueno, despois xa te engadimos, Paco. Non, pero eu despois me podo levantar e xa lle deixo este sitio. Perfecto. Claro, me levanto e lle deixo este sitio. O que queremos achegarnos é un pouco a realidade seguinte. Como ben sabemos, os impactos sociais son enormes, pero se fóramos a ver estadísticas, polo tempo que tardan en producirse, polas características macro que teñen as estadísticas, podíamos chegar a pensar que en Galicia non pasou gran cousa este ano. Entón, este é un ámbito no que nos movemos os que traballamos na socioeconomía. Lamentablemente, temos moitos menos datos disponibles, datos macro e tamén micro. Entonces, non podemos presentar gráficos, non podemos presentar tantas cousas a tanto detalle como fan os nosos compañeros que traballan en modelos físicos ou modelos do territorio e demais. Pero temos as persoas, somos ben conscientes de que sí que pasaron moitas cousas. Eu mesma traballei no outro grande desastre, o buque Prestige, e daquelas, unha das recomendacións que nos fixeron a nivel internacional foi tardar, ou polo menos esperar case un ano, en comezar a estimar os custos económicos e sociais ocasionados polo buque. E por qué? Bueno, pois, polo xeral nos piden habitualmente os economistas que traballamos nestas cousas, a estes bichos raros que non somos, que somos moi de calle, nos piden esperar polo menos un ano a estimar o impacto das catástrofes, porque máis axiña, máis a curto prazo, as persoas non son capaces nin de reflectir sobre o grande impacto que tiveron. Moito menos de verbalizalo, e aínda moito peor, ou moito máis difícil para eles, cuantificalo en termos monetarios. É por elo que sempre está moi ben esperar un pouco, para facer unha reflexión do que perdemos. E sobre todo tamén está moi ben facer unha reflexión sobre o que debemos facer para non seguir perdendo tanto. Sabemos cousas do que pasou no pasado, sabemos cousas de como a sociedade se comporta ante eventos extremos, sabemos como a economía se sente afectada, agredida por eventos extremos e sabemos tamén como a sociedade en sí se sinte doída por eventos extremos. Sabemos que un dos impactos máis graves e máis serios de calquer evento extremo que aconteza, especialmente de carácter natural, é aquel que relaciona o impacto ca saúde humana. A saúde entendendo desde unha perspectiva integral, desde unha perspectiva absolutamente integral. Sabemos que cada vez os gastos e perdas en saúde ocasionados por estes grandes impactos son cada vez máis grandes e máis graves. Para poñelos en contexto, comentarles que máis de 800 persoas en Galicia, morreron en relación co cambio climático no ano 2024. Estes son datos auténticos, datos que nos están a amosar as características destas catástrofes que nos acompañan.
E ante eso, e ante a nosa falta de datos sociais ou socioeconómicos de partida, pois temos que aprender e escoitar pois, o que nos din os profesionais e os que nos di a xente que está a pé de rúa, a pé de calle, que coñece moi ben cales son as casuísticas de como as sociedades se comportan e como os individuos se comportan ante estas graves situacións. Para comenzar a mesa redonda de agora, temos connosco a persoas que se van a ir presentando a si mesmos, ou mellor dito, eu vou a tratar de achegarnos a eles, pero que non teño todos os currículums vitae extensos que me gustaría ter. Entonces, antes de comenzar, lles vou a pedir que cada quen se presente dando un detalle do que son as súas perspectivas. Pero para que nos fagamos unha idea, temos hoxe o gusto de ter, por exemplo, a Paco Aguiar, que é vicedecano do Colexio de Psicoloxía, e que nos vai a contar, de Psicoloxía de Galicia, que nos vai a contar pois, cal é o efecto Hipólito, discúlpame. Hipólito, que me confundín, que Paco Aguiar é da facultade. Hipólito, discúlpame, Hipólito Merino, que é... Hipólito Puente. Merino é outro, é un compañeiro da Universidade de Santiago. Disculpa, que me deron mal... Non te preocupes, non pasa nada. Hipólito Puente, que comenzará a contarnos un pouco pois a perspectiva da saúde mental nos incendios. Vamos a centrarnos neso primeiro, pero despois sí que van a chegar, perdoade polo erro, outras contribucións de Paco Aguiar, da Facultade de Educación da Vigo, de Iván Pérez, bombeiro forestal da BRIF, Laza, eu xa os coñezo porque, entre outras cousas, a parte de todo o traballo que fixeron, pois están sendo moi mediáticos e moi dinámicos en expresar pois como son as súas condicións de traballo, como hai que facer para que a xente se protexa a si mesmo, non? E que nos vai a contar cousas moi interesantes. Vamos ter tamén a Lito Prado da Cooperativa Amarante, que teño por aquí, e, por suposto, tamén lle pedimos á alcaldesa que fora suficientemente xenerosa como para darnos uns minutiños máis para que nos conte, bueno, pois que se fan, que ten que facer, por exemplo, un pequeno concello para crear esa resiliencia, para ser esa vila pequena segura, non? Cando acontece todo isto, pois que teñen que pensar, en que teñen que pensar, como teñen que planificar. As primeiras horas supoño que serán cruciais, fundamentais, pero non só as primeiras, todas elas, non, para cara a protexerse. Pero o que sí se sabe de grandes eventos extremos é que as primeiras horas son fundamentais cara a limitar o que son os impactos da catástrofe. Entón, sen máis, pedindo disculpas a Hipólito Puente por terme errado no seu apelido, pois lle dou prazo para que nos conte un poquinho cales son os impactos máis inmediatos na saúde mental. Moitas grazas. Hola, bo día a todas e a todos. É un placer estar aquí para poder falar de saúde mental, que como psicólogo, lógicamente, é o que me preocupa, e para iso me fixen psicólogo, aínda que non sexa clínico, pero si a saúde mental é algo máis amplo que a clínica. E, por lo tanto, é para, repito, un placer estar aquí. A decana era que, en principio, iba a vir, a Rosa Álvarez, que estaba por aí o letreiro, pero non poido, entonces, bueno, eu son o vicedecano, e, por lo tanto, fago... é a miña función. Se non está decana, pois teño que ir. Pero estou encantado de estar aquí e espero que sea fructífero o que vamos a facer esta mañán. Bueno, visto a primeira transparencia era un incendio, aquí xa empezamos a recuperarnos, esperemos que pouco a pouco tanto o terreo como as persoas. Do terreo xa falaron moito, pero o terreo sin as persoas, digamos, con saúde, e a saúde é a saúde mental forma parte da saúde. Se unha persona sin saúde, pois o terreo queda en segundo plano, queda difuminado. Por lo tanto, primeiro son as persoas e logo son os terreos, desde a miña perspectiva. Nesos termos vamos a intentar abordar as consecuencias psicolóxicas que pudo supor estes incendios, estas catástrofes ambientais, bueno, que na línea xa do que pasou no Prestige, que fai moitos anos, pero hai algúns recordos que a mí viñeron á cabeza, porque ver aquela paisaxe a min deprimíame, e iso ten unha nome a psicoloxía para ese tipo de sentimentos tamén. Bueno, entón, eu en primeiro lugar quería, non sei quanto tempo teño para isto, eu teño unha cousa así, solo me enrollar moito, por lo tanto, a min cortadesme, porque teño... En principio, primeiro que quero falar é que cando se produce isto, as persoas están vendo que as súas casas se queiman, e incluso morre algunha persoa. Hai 5 etapas que están definidas aí por Kübler-Ross, que é, primeiro, a negación, o shock, que isto non me pode estar pasando a mí, non pode ser,
o shock, está en shock. A segunda, a fase é a da ira, é dicir, enfádase con todo o mundo, dalle as culpas aos médicos, aos veciños, a calquera. Hai un enfado generalizado. A terceira etapa sería a negociación. Intenta convencer a si mesma e tratar de a ver que podo facer eu, incluso se é religiosa, utiliza a religión para, como dicindo, non pudo pasar, eu volvo a ser dono da situación que era antes. Unha falsa ilusión, pero que é unha especie de negociación consigo mesma. E logo xa ven a outra etapa de depresión ou tristeza, que é, digamos, fúndese totalmente en la dor, non quere facer nada, o mundo xa non lle interesa. Pero é distinta este tipo de depresión da depresión clínica. Esta é unha depresión reactiva a un acontecemento moi grave. Por lo tanto, isto superase se o facemos ben e xa hai atención. A aceptación, a resignación a posteriori, pasa si somos capaces de superar a fase depresiva, viría unha fase de aceptación da situación, non olvido, queda aí marcado, pero volves a intentar chegar a unha vida normal. Hai que ter en conta que estas etapas non son lineais, pode chegar a unha etapa e volver para atrás. Tampouco cada persoa é única, non en todas as persoas se dá o mesmo proceso, nin coa mínima intensidade. Tamén hai que ter en conta que iso é unha norma, é normal. Iso ten que ter as persoas moi claras. Sentir esas emocións, sentirse mal, reconocelo, é unha forma de terapia xa, de inicio de solución, conocendo todo isto. Bueno, o que quería abordar ahora, seguramente non teña tempo, era a saúde mental no adulto, a saúde mental no neno e adolescente, e logo a saúde, digamos, a resiliencia na comunidade, que para min é o máis importante neste momento, si cabe, porque as persoas seguramente foron atendidas xa, algunhas, pero desde que pasou isto, pois en un momento inicial xa foron atendidas, psicológicamente me refiro. Entón, as repercusións iniciais son inmediatamente unhas reaccións emocionais agudas, e logo hai un trastorno mental a longo prazo, pode ser, non? Dentro das agudas, a primeira conmoción e incredulidade que xa falábamos, medo e ansiedade intenso, que simplemente o mellor con encender un misto ou que lle ola fumo xa lle volve a revivir todo eso na súa cabeza e realmente a ansiedade sigue incrementando. Tristura, dor e ira, que tamén falábamos antes na segunda etapa que era, e logo síntomas físicos, é dicir, o estrés acaba, por exemplo, traducindo o que se entende por somatizacións, é dicir, unha cousa psicolóxica, pero ten unha repercusión no campo físico, pode lle doer a cabeza, o estómago, en fin, náuseas, repito, as somatizacións hai que atendelas. É que hoxe me fixo mal o almorzo, pode ser que fixera mal o almorzo, pero mellor iso non é o problema. Vale, primeiro hai que descartar un problema orgánico, lógicamente, pero hai que atendelas porque normalmente refliten unha situación de tensión psicolóxica. Bueno, a ansiedade, pois non vou a parar aí, que hai unhas descargas viscerais, é dicir, manifestacións somáticas, como pode ser palpitación, suor intenso, formigueos, hai unhas conductas motoras de fuxida, de paralización, podes quedar paralizado por unha psicólogo educativo, pois vin a alumnos paralizados que non podían escribir simplemente con ansiedade diante un examen. É dicir, os compañeros non daban crédito, pero tiña así as mans, e non podía, eu sei todo, pero non podo escribir. Bueno, pois a paralización pode darse tamén no adulto, en fin, e logo están a inquietude, a intranquilidade, que é unha constante nesa persona con ansiedade. Consecuencias a longo prazo, pois, para mí o máis importante é o trastorno de estrés postraumático, que eso non se reflite agora, neste momento, pero dependendo de cada persona, pode ser en meses ou incluso en anos. Porque a mellor dentro non ten nada, dentro de 2 anos hai algo que lle recorda todo aquilo, volve a revivir todo, e a ansiedade volve a entrar no seu funcionamento normal. E logo tamén a depresión, problemas de relacións interpersoais, é dicir, non quere relacións con ninguén, quere íllase,
A solastalsia, que é un palabroto, ese palabroto que hai aí é o que vos refería eu antes, esa solastalsia que nin a mí me sale, eso foi o que sentín eu cando de Prestige e agora mesmo cos incendios aquí de Valdeorras, porque eu viño de Vigo, pero eu son do barco de Valdeorras. Cando foron os incendios eu estaba no barco cos meus netos tamén aí, que non eran daqui, estaban completamente, vamos, asustadísimos. E, polo tanto, cando vin todo queimado, igual cando vi as praias do Prestige, o que me producía a min era un tipo específico de malestar psicolóxico ou angustia existencial. Un malestar. Como pode estar isto así? Pero como podemos... Isto pode se revertir. Entonces, creas que hai unha angustia, un malestar interno causado por qué? Por os cambios ambientais, como a destrucción do paisaxe, afecta o sentido da identidade. Xa non volveremos a ser os mesmos. E a pertenza a ese lugar. Eu era daqui, pero isto non o recoñezo. Agora xa non é o mesmo. E logo tamén está a vulnerabilidade física, o estrés crónico, que pode agravar aínda máis problemas médicos previos. O trastorno de estrés postraumático é onde me quería centrar un poquinho, pero, bueno, como temos pouco tempo, somos moitos, vou intentar avanzar. Síntomas de recordo intrusivo, é dicir, hai unha serie de síntomas que lle poden volver a mente en cualquier momento a esa persoa e sentirse, digamos, estresado e con ansiedade e con depresión, de novo. Vamos a basar, se hai síntomas de recordo intrusivo, hai flashback de que pasou continuamente aí, recordo de soños recorrentes, síntomas evasivos, manterse afastado do lugar onde pasou eso, ou incluso algunhas persoas simplemente non son capaces de agora mesmo cos incendios de acender lume nun sitio que, ainda que, por exemplo, a chimenea está protegido, non hai problema ningún, pois non son capaces de acender lume porque esos son síntomas de evasión do tema. Que pasa? De hipervigilancia, reactivo, sentirse tenso, dificultades para concentrarse, sentirse moi irritable, síntomas cognitivos, ter problemas de pensamentos negativos continuos, pensamentos distorsionados, sentirse illado, en fin, non me vou a parar a contar todo isto, pero iso serían, si a persoa destas 4 aspectos para diagnosticar un síndrome por estrés postraumático ten que darse de cada un destes aspectos durante un mes e que lle afecta a súa vida normal e a súa traballo, digamos que non pode levar unha vida normal. Entonces sería el diagnóstico por estrés postraumático. Se ten algunha cousa desta simplemente en un caso, pois eso non sería un problema tamén que habría que tratar, pero non sería un diagnóstico de estrés postraumático. Bueno, a tristeza, a depresión, pois eso, é unha depresión. Tristeza crónica, descenso do estado de ánimo, en fin, insomnio, disminución de ambición, disminución do nivel de aspiración. Factores clave. O impacto psicológico vai depender, primeiro, da vulnerabilidade de cada persona, previo que teña esa persoa, da magnitude da perda, do que perdeu, da rede de apoio social da que dispoña, se está illado, se ten familia, se abre con ela, se se pecha, e da incerteza sobre o futuro. É dicir, eu nunca máis vou poder ser a mesma. O meu futuro acabouse. Se son esos pensamentos que lle veñan á cabeza, entonces necesita apoio psicolóxico individualizado. As causas que poden incluir, é fundamental nesto, prestar os primeiros auxilios as 72 primeiras horas, 3 días primeiros, as persoas no ámbito psicolóxico. A información que vai chegando é tremenda. A xente quere saber, pero a veces eso agobia muitísimo máis e aumenta a incerteza, a ansiedade e a depresión. Por tanto, hai que dosificarlle o problema que temos os psicólogos nos GIPCE, que é o Grupo de Intervención en Catástrofes e Emergencias, é precisamente controlar isto. As persoas máis vulnerables, controlar a información que lle chega. Porque eso pode facela sentir moito peor. E, lógicamente, fundamental, crear redes de apoio, seguro, redes de apoio
social, la comunidade. Eso é fundamental. Dentro dos factores claves está claro que, según as estadísticas que se manexan ahora mismo, entre un 10 e un 15% das persoas afectadas recupéranse incluso con máis ganas, si cabe. Entre o 75 e o 80% van pouco a pouco volvendo á súa normalidade. Pero hai un 10% que persisten as dificultades psicológicas a medio e a longo plazo. Estas son as persoas que realmente hai que tratar e hai que ter en conta. Como decía Ana Núñez, unha compañeira coordinadora do servicio de GIFE, eso depende, lógicamente, a súa intensidade, da súa historia previa, das estrategias de afrontamento que teña cada quen é unha persona distinta e sabe afrontar esta realidade de unha maneira distinta, e o apoio social. Pero non nos esquezamos tamén que somos cidadáns, vivimos en comunidade e temos administracións. A administración tamén ten un papel importante en todo isto para recuperarse. E, por tanto, tamén vai depender das axudas que reciba esa poboación das administracións respectivas. Bueno, estrategia para cuidar a saúde mental un incendio. Falar do vivido, limitarse ás exposicións das noticias, como xa dicíamos, manter rutinas que aporten seguridade, técnicas de relaxación e mindfulness, participar en actividades comunitarias. E cando buscar axuda? Se os síntomas emocionais dos que vimos a falar duran máis de unha semana, unhas semanas, digamos 3 ou 4 semanas, e interfieren na vida diaria ou se intensifican, é o momento de acudir a un especialista. Que pode facer para mellorar a angustia? Bueno, pois iso xa darse tempo para adaptarnos, tomarse un descanso e dar noticias, en fin, non vamos a pasalo porque senón é unha cuestión xa a título personal, que acudindo a un psicólogo se é necesario, pois planificaría todo este tipo de accións. E a saúde mental nos nenos, iso sí me importa tamén moito, porque en todos os casos son psicólogo infantil. A relación dos nenos cos incendios, as secuelas que poden ter teñen que ver como os pais, as persoas que están alrededor deles, os mestres, etc., coidan os detalles. Porque o neno vai a acercar a eles para pedir información, consolo e axuda. Pero o neno vai a ler nos ollos, na expresión facial dos seus pais e dos seus cuidadores, e, por lo tanto, é imposible enganar a un neno. Vai ver a noso estado de ánimo, vai a ver. Se nos veía que estamos desbordados, entonces eles tamén se desbordarán. É moi importante que o adulto responsable lle dé ao neno seguridade, e para iso terá que ter el o finxila, pero ser moi bon actor, en todo caso. A máis comuns, reaccións de ansiedade, temor e preocupación, non solamente por si mesmo, sino por os demais, que están ao seu alrededor, e incluso a veces por as súas mascotas, os nenos. Temor de que os incendios forestais avancen ou volvan a empezar. Angustia e ansiedade provocada por recordos de incendios forestais. Por exemplo, o que dicíamos antes por os adultos, o olor, a fume, as sirenas, un helicóptero, e poder recordar todo isto e que crea unha gran ansiedade. Cambios no comportamento que poden ter os nenos, pois aumenta o nivel de actividade, como se foran hiperativos, diminúe a concentración e a atención, maior irritabilidade, arrebatos de ira, retirada e incluso agresión. Volves a algúns casos agresivos. Bueno, aumenta tamén das queixas físicas, por exemplo, dores de cabeza, dores de estómago, centranse a veces solamente nos incendios, falan solo dos incendios e xogan só aos incendios, cambio no apetito e no sono, falta de interese nas actividades habituais, non queren saber nada en cousa que lle gustaban no xogo, ao mellor non queren nin xogar, cambio no rendemento académico, comportamentos regresivos nos nenos pequenos, por exemplo, volven a falar como un bebé ou a facerse pis na cama. Por exemplo, posibilidades máis elevadas de comportamento de alto risco nos adolescentes. Hai unha posibilidade de que utilicen estas situacións con esa finalidade.
Bueno, que podo facer? Se é un exemplo, animo os seus fillos, asegure que os seus fillos que vostede os mantenga a salvo, iso é moi importante. Asegure os seus fillos que vostede os mantenga a salvo. E dígallo varias veces, non hai problema. Estou aquí teu pai ou a tua nai e tú non vas a ter ningún problema. Repetirlo moitas veces. Porque o neno, eso dalle seguridade. E asegurarse de recordarlle sempre moito que o quere, claro, iso é importante. Manter as rutinas, manter as expectativas, é dicir, temos que seguir adiante, que isto vamos a conseguir como familia. Limitar a exposición aos medios de comunicación, tamén dos nenos. Hai que restringir a ver que ven, a ver que ellos que escoitan. Bueno, e agora vamos a falar de a comunidade. A comunidade que é un momentiño, simplemente acabo. A resiliencia, que é a capacidade de soportar condicións adversas, pero sobre todo de recuperarse con máis forza delas. A resiliencia forestal, capacidade de recuperar as zonas afectadas, que vai depender da xestión activa do territorio, da implicación da comunidades rurais, deso non vou falar, xa se falou antes. É dicir, ese tipo de resiliencia ambiental xa se abordou. Ahora eu quero falar da resiliencia comunitaria, que é a capacidade de unha comunidade para resistir, adaptarse e recuperarse da adversidade, tanto sen un incendio, unha catástrofe marina. Para incrementar a resiliencia da poboación, despois dun incendio, é crucial un enfoque integral, non vale con parches. Primeiro, atender ao benestar emocional. Segundo, o apoio social. E terceiro lugar, a planificación comunitaria, do terreo e económica. A resiliencia emocional. Promover espacios de expresión, que se pode expresar a xente, que xente os seus sentimentos. Servicios de saúde mental accesibles. Pautas de autoaxuda. Atención a grupos vulnerables, como poden ser os nenos e as persoas maiores. Eso en cuanto ás emocións. En canto á cohesión social e a participación comunitaria, fortalecer as redes sociais, reconstruir e fortalecer os lazos comunitarios, redes de apoio mutuo, eso é clave para a resiliencia colectiva. Organización comunitaria, crear comités ou equipos de apoio diante das emerxencias e desastres. Planificación e participación, involucrar a todos os membros da comunidade na elaboración dos plans de emerxencia e recuperación, asegurándoles que eles van a participar en eso, son os que mellor conocen o seu territorio, son os que saben o que queren, deixar que opine todo o mundo, e todo o mundo se ve implicado aí e apoian aos demais. E a inclusión, lógicamente, de todas as persoas, que non se quede ningún veciño fora. Porque hai xente que lle vai gustar máis, pero tratar esos equipos que se monten, os dirigentes, digamos, os líderes dos equipos, tratar de atraer a toda a comunidade. Por último, a recuperación física e económica, que non é a menos importante. Establecer os servizos públicos, traballar coas autoridades para asegurar saúde, educación, transporte, apoio aos medios de vida, organizarse de novas actividades económicas locais, acceso a axudas e a información, é dicir, que axudas podes ter, dar unha información concreta, e rehabilitación do entorno, traballar todos nesa rehabilitación. Ben, e logo, lógicamente, tamén se falaba esta mañá que escutei algo prepararse para o futuro. Educación e concentración e sistemas de alerta, prepararnos para que se volva a pasar estemos moito mellor preparados. Moitas gracias, fun moi a prisa, pero hai moita xente aquí. Ao principio había lume, pero agora hai vegetación, hai alegría, hai posibilidades de recuperarnos. Gracias. Muchísimas gracias. Mientras que yo Iván, no sé si quieres solicitar algo. Digo de darle... Para aquí. Mientras tanto, mientras que damos paso ao seguinte ponente, se me permiten, vou a facer unha pregunta moi breve, moi rápida a Hipólito, porque en comparación ou tamén en relación co Prestige, cando se avaliaron os danos psicolóxicos, unhas cousas que algunhas dos factores que se observaron foi un dous. Aumento do alcoholismo nas persoas maiores, especialmente nos pescadores, e nos nenos, aumento do fracaso escolar. Como ese aumento do fracaso escolar fora temporal, porque afortunadamente as cousas melloraron e foron avanzando, lamentablemente non puido ser considerado como dano social, porque houve unha recuperación.
Quería preguntarlle se desde a súa perspectiva é consciente ou coñece si existen agora mesmo algunha estadística, algún tipo de información que podamos ter para entender cal é o impacto psicolóxico dos incendios nas comunidades afectadas. Hai algunha base de datos a que podamos acudir, pois, por exemplo, na que se rexistren aumentos de solicitude de axuda psicolóxica? Hai algún dato concreto, específico, que teñan vostedes en man que nos poda indicar que, de feito, temos tamén danos psicolóxicos significativos na poboación afectada, ou aínda non temos eses datos? Os datos é un pouco os que teño eu e son os que daba antes, é dicir, que aí esos son actuales. É dicir, despois dos incendios, fixeron esos estudos e salían que o 15% máis ou menos volvía a súa vida normal dentro dunha estadística, digamos, con unha posición representativa, non se lle preguntou a todo o mundo, lógicamente, pero que fai nos estudios estadísticos, e logo, entre 70 e 80, pois tiñan esa... volveron pouco a pouco, pero tampouco ainda non hai un espacio de tempo suficientemente longo para poder apreciar isto. E logo que sí, había un 10% desa poboación que já se entrevistaba, sí tiña síntomas moi claros de estrés postraumático, pero non teño outros datos, agora mesmo non teño. Entendemos. Pues moitísimas gracias, Hipólito. Quedaremos atentos a ver se saen novos datos que nos permitan ilustrar a magnitude. O FICE está, para mismo, estudiando o tema ese con bastante intensidade, sí. É un tema moi importante. Pois tamén moi importante son as labores de protección dos bombeiros forestais. En Galicia temos unhos cracks, temos que decilo. Sí. Xente que traballa con moi poucos medios e que fai maravillas. Entón, a min emocioname porque son realmente heróis. Entón temos a Iván Pérez que nos vai a contar que fan, como fan precisamente para preservar a poboación, non? Como fan para cuidar da poboación, porque efectivamente os danos humanos, os danos tivemos eles fan un traballo magnífico, pero tamén por outra banda tamén tivemos o mellor certa sorte porque non houbo danos humanos nesta volta, non? Entón moito deso débese a que eles fan o seu traballo extraordinariamente ben e seguro que nos poden dar unhas pautas de como ou que están a facer para minimizar os danos físicos nas persoas. Moitas grazas, Iván. Moitas gracias a ti, María, e, bueno, a todos os que organizades este evento, é fundamental. Levo escoitándovos a todos os poñentes, a verdade é que o nivel é increíble, entón tamén genera un pouco, xera esa presión de decir, a ver por onde saímos, e máis que veño un pouco tamén a improvisar, dependendo das necesidades que fora vendo ao longo das poñencias, escoitando a poñentes, pois ir indo por un lado ou por outro. Se me presenta como bombeiro forestal, eu agradezco, sobre todo máis en este ano, pero vou aproveitar para mencionar outras cousas que creo que incluso poden aportar, ou polo menos máis, polo meu punto de vista, máis constructivos que a parte de bombeiro forestal, porque se falamos só do papel de bombeiro forestal, volvemos a centrarnos unha vez máis na parte de extinción. Creo que levamos todos moitísimo tempo dicindo que a parte preventiva, a parte inicial a este problema, non? Isto cando xa o temos, a parte de choque. Pero antes disto, eu así a un modo para presentarme a nivel formativo, pois son técnico en conservación de traballo, de conservación do medio natural e traballos forestais, técnico superior en xestión e organización dos recursos naturais e paisaxísticos, e ao final acabas traballando de bombeiro forestal, que para mí é como estudiar enfermería ou medicina e acabar traballando nun tanatorio. Eso é así, porque ao final estudias como xestionar e organizar os recursos naturais e paisaxísticos e acabas traballando así, desa forma. Que xestionas e que organizas aí? Pois isto é o que experimentamos a maioría dos compañeiros que nos formamos no ámbito forestal. A maioría dos meus compañeiros que teño cos que estudiei traballamos en isto. Entón, isto para min é un primeiro diagnóstico de para que nos formamos e en que acabamos traballando. Logo, como veía que eu como bombeiro forestal, ademais, tampouco podía, podes aportar, pero me xera unha gran frustración, porque dentro deste sector atopas moitísima xente que ten unha vocación enorme, ti cando acabas traballando estes títulos con eses nomes, é porque o medio natural, os recursos naturais te atraen moitísimo, e atopas xente pero cunha vocación de que nos seus tempos libres vai a sitios recónditos a estudiar o ciclo biolóxico dunha planta, dun animal. Esa xente está traballando en este dispositivo tremendamente frustrado porque se está perdendo unha capacidade humana enorme. Eso, por poñelo por un lado. Entón, dixen, necesito poder facer algo, non, no meu territorio.
Bueno, eu estive en Granada tamén formándome como ambientólogo, un término que non sabían nin como chamarnos, se ambientalistas, se ambientólogos, outra cousa que tamén determina un pouco como funciona isto, e o cal tampouco deu moitísima salida laboral. Isto de o medio ambiente é complicado o desenvolvemento profesional, entón seguimos como bombeiro forestal. E empecé a traballar nas comunidades de montes, no meu entorno máis próximo, e me din conta de que esa figura endémica de xestión do territorio, non, os montes veciñais en man común, son as enormes descoñecidas tamén, aínda que o escoitemos aquí. Unha das cousas que vexo é que estamos cun nivel técnico enorme, e a veces falar de cousas ultrabásicas, como decir, que é unha comunidade de montes? Parece unha pregunta de parvulitos, pero que socialmente estamos nesas. A xente descoñece este tipo de figuras, pensa que para estar nunha comunidade de montes tes que ser propietario, tes que, o sea, se descoñece. Eu me din conta, cando organizaba actividades con colexios do meu entorno para potenciar esta figura, eu, claro, decía, estou nunha comunidade de montes e quero facer unha actividade na comunidade de montes porque implica a esa parroquia, ademais, e claro, eu inconsciente de min, co profesor que falaba era o de bioloxía, xeoloxía, era como que pensaba que máis vinculado. E un día recibín a crítica da profesora de sociais que nos veu reunidos a min e o de bioloxía dicíndome outra vez ao Monte Pituco, o sea, a de sociais, que me din conta que realmente con quen tiña que traballar era a de sociais, que é a que aborda a parte de comunidade, que ela mesma descoñece a figura de monte veciñal en man común, unha figura endémica de xestión do territorio que representa máis do 30% do territorio, e, inda por riba, criticaba, o sea, como outra vez ali. Claro que outra vez ali, porque o monte está aí e é aí, e a xente vive aí, e a xente ten que coñecer a responsabilidade que ten co seu territorio. Eso é punto número 1. Estas figuras tan importantes, porque o 97% do territorio está en mans da xente, non aparece nos currículos escolares, e debería aparecer a nivel pedagóxico. Isto se debería enseñar nos colexios. Isto é así. Bueno, gracias. Continúo un pouco, porque por eso digo, de bombeiro forestal ao final é casi o máis anecdótico, eu vou poñer ao final, pero creo que a mí me pasa como Fernando. Eu tamén son excesivamente positivo e a veces levamos uns bofetóns, pero para min non é un problema, é un don. É un don, é o que ten que ser, porque é o que axuda a mover, é o que che fai moverte 6 horas en coche para falar 15 minutos, eso é un don de verdade, porque se non temos esa visión constructiva, temos un problema. E o vexo super fácil, que eu, de verdade, que creo que as solucións as vexo moito máis fáciles do que realmente son, simplemente hai que ter vontade. O que pasa é que a veces non hai máis sordo que o que non quere escoitar, non hai máis cego que o que non quere ver, e a veces non dialogar e non ser empático, a veces hai que sentarse a falar hasta co teu peor inimigo. É con quen realmente te tes que sentar a falar e decir, non buscar o que nos diferencia e buscar, vale, mira, ti tes ese punto de vista, eu teño este. Aquí atopamos as nosos desencontros, pero onde nos atopamos en encontro? Os nenos que quedaron confinados en Cabeza de Manzaneda, o lume que chegaba aí non vai a saber se o seu pai é do PP, se a súa nai é do BNG, se é do PSOE, se é de... Eso é o que non pode ser, e é o problema que nos estamos atopando a día de hoxe, que en moitas ocasións non estamos tendo cousas que son técnicamente indiscutibles, pero políticamente se empezan a xerar uns conflictos absurdos. Entón, continúo un pouco con esta historia que vai a nivel persoal, pero que lle dá sentido para min a todo. Eu, outra das cousas que realmente me pon máis en relevancia, polo menos para min, onde invirto máis esforzo que en ser en bombeiro forestal, despois dos lumes de 2017, no 2018, porque vin que constantemente tiñamos o mesmo problema, incendios recurrentes. Eu empecé a traballar no 2007, despois dos lumes de 2006, cando cumplín, e foi o que me motivou a querer meterme, van casi 20 anos, e sigo vendo que se siguen repetindo os mesmos diálogos despois dos incendios. Entón, que pasou? No 2018 decidín, porque a veces organizábamos nas comunidades de montes xornadas, que viña moi pouca xente, e dixen, bueno, se Mahoma non vai á montaña, a montaña vai a Mahoma. É facer o que estades facendo agora mesmo, que é gravalo, que non poda vir, que o poda atopar e que poda documentalo. E creei un proxecto que se chama Sabia Nova, en redes sociais, vos animaría a que o sigades, e que, bueno, cando se pode entre estar nunha comunidade de montes, entre traballar e ter vida social, pois tratamos de crear cousas audiovisualmente para chegar a xente.
E a raíz de iso tamén me sorprendeu moitísimo que despois de 2 vídeos, o sea, tivo un impacto tal que se puso en contacto a Consellería de Medio Rural, nos chamaron da Fundación Felipe González a ir a falar de megaincendios, eu flipando, dicindo, estou aquí con Marc Castelnou, que é un referente, o youtuber do monte, o sea, hai que utilizar estas ferramentas. Hai que utilizar a ferramenta para chegar a xente, o que vos decía. Temos todos os coñecementos que están aquí, hai que chegar a xente. Repetir, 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 repetir. E sobre todo eso, que hai cousas que son indiscutibles. Por que poño este vídeo ahora mesmo? Porque este vídeo, por exemplo, axuda a visibilizar todos a raíz de que isto xera problemas, que incluso do propio dispositivo que se grave isto, que se graven cousas, é como que se fai gravando. É fundamental mostrar as cousas. Unha, axuda a detectar errores, cousas mal feitas, tanto de traballadores como de operativos. Entón, documentar, ver e chegar a xente axuda a sensibilizar. Este vídeo tivo máis de 600.000 visualizacións. O sea, para mí 600.000 visualizacións, se o miras en términos de campos de fútbol ou cousas deste tipo, é increíble falando dun tema e que se visibilice. Bueno, reproducir un pouco. Está grabado por un compañeiro, Raúl Pereira, e lle dimos visibilidade. E Juan antes mostraba unha mirilla e miraba o lonxe, pois aquí vou a mostrarvos o que se pode mirar dende dentro. Non sei se se escoitará. Pero non me ten pinta de que se vai a escoitar. Non? Da igual, se non se escoita... Imaginadevos que hai aí moitísimo ruido de vento, mirad as condicións nas que están os compañeiros, isto en Oimbra, nunha granxa. É unha mágoa porque o sonido axuda a meterse dentro dunha... Sí. Bueno, a veces... Sí, por eso digo. Vale. Vale, nada, bueno, da igual. Dende dentro, isto é unha granxa. Unha das cousas que nos dimos conta tamén, sobre todo a hora de traballar coa xente, porque ademais de eso, divulgador ou bombeiro tamén son persoa, é unha das cousas que acaba de mencionar o anterior poñente, é de como chegar a xente. Eu vexo fundamental que temos que asumir que isto é unha emerxencia social, xa non é unha emerxencia só ambiental, e a xente non sabe como comportarse. Insisto, aínda que parezca unha tontería, é o máis básico de todos, a xente non é consciente de que unha casa de pedra é quizáis o sitio máis seguro onde se poda atopar. Eu me quedei alucinado como quedamos atrapados nun incendio en Valtriz, en Cualedro, e chegaban guardias civiles, que eu estaba cunha funda, estaba de voluntario, preguntando se había que evacuar a xente cando era un pueblo que só tiña unha carretera de entrada e saída. E xa o lume estaba en riba. Que me digas que me preguntas se hai que evacuar un día antes ou moitas horas antes, pero cando xa está, o sea, que me estés preguntando ti se tes que evacuar ou non, eso determina a situación na que nos atopamos. E dous, mediáticamente todas as imaxes dos lumes de Estados Unidos, onde as infraestructuras son de madeira e onde arden barrios enteiros, xera unha imaxe aquí terrorífica que pensamos que nos vai a pasar o mesmo, e moitas veces o que está pasando é que ese nerviosismo de non saber como actuar, de non saber como prepararse previamente, leva a unha alarma social moito peor e moito máis grave. Entón, para min é fundamental que se establezca un adestramento a xente de como comportarse nunha aldea frente a isto. Como aillarse, en este caso confinarse, na maioría dos casos moito máis seguro que evacuación, e sobre todo evacuacións destas mal planificadas. E o vimos no 2017 cos lumos de Pedrogao Grande e incluso en Galicia, en Chandebrito, onde morreron 2 persoas. Entón, en Chandebrito estamos en Pedrogao Grande, estamos falando de que en unha carretera por unha mala evacuación máis de 60 persoas morreron. É un auténtico milagre que en Galicia este ano non falecese ningunha soa persona. Milagre, o dos chavales, os bombeiros forestais, tamén foi un pouco por falta eran novos, eran dunha brigada municipal, os comportamentos do lume son terroríficos se viron agora. Entón, eso por un lado, hai que a xente facer dende as administracións casa de cultura por casa da cultura como comportarse, porque tamén con imaxes de vivendas que arderon este ano, de feito aquí na zona de Valdeorras, se non me equivoco,
pode xerar ese vínculo, pero tamén había que ver esas vivendas, na maioría dos casos, en que estado se atopaban, porque en moitas casas xa tiñan un estado de abandono previo moi significativo, que, o sea, unha casa de pedra con tellado de uralita ou de pizarra en unhas condicións máis ou menos adecuadas é complicadísimo que arda. Entón, todo isto hai que enseñarle a xente onde agardarse, porque iso o que vai a permitir é que as actuacións dos medios de extinción e medios de emerxencia xo sea moito máis efectivo, sobre todo se hai calma, que se poda actuar dunha forma moito máis eficiente. E logo, bueno, para non alargarme, porque con isto, unha medida, o tema das comunidades, informar sobre isto, outra, socialmente, como comportarse, e logo me centraría xa para rematar, se utilizaban imaxes, Juan, ao principio do tema da gandería, agora se está falando moito de que temos que camiñar en eso. Hoxe eu, bueno, pola tarde iba a ir a un concerto, un grupo que se chama Ponto do Equilibrio, e creo que ese é o término que temos que alcanzar sempre, non? Un punto do equilibrio entre o técnico e o máis habitual. Non só unha persona maior, por ser maior e por levar toda a vida facendo algo, vai a ter máis razón que un técnico que aínda que sexa novo, porque hai que alcanzar ese equilibrio. Esta persona non ten unha experiencia de campo, pero ten unha experiencia recollida e uns coñecementos. Eu escoitei, vivín con agricultores que me seguían dicindo que as píntegas te botan un aire e che fai que quedes tuerto. Pero é así, e tes que traballar con eles para decirle non as mates, porque se as matas logo veñen caracoles e acabas botándolle molusquicida aos teus produtos que xa o estaba facendo a píntega de forma natural. O sea, hai que atopar un equilibrio entre o tradicional e o técnico. E logo, insisto, o tema da gandería pois pasaba o mesmo. A gandería en esas fotos era o principal problema do monte, o sea, era o sobrepastoreo, a sobreexplotación. E agora estamos que cando quitas iso, o outro perturbador da natureza é os lumes, é o que contrarresta ese exceso de vegetación. Temos que ver que esa enerxía que temos aí acumulada é pero unha bicoca que temos que saber xestionar, transformar biomasa vegetal en biomasa animal, ter alimento. Eu vexo increíble que todos os centros públicos non estén abastecidos con produtos locais. Eso debería ser obligatorio. Obligatorio é fomentar o desenvolvemento. E diredes, é que ahora a xente non quere ser agricultor nin quere ser gandeiro. En Pontevedra se fixo na Diputación un proxecto que se chamaba Revitaliza para xestionar materia orgánica que cunha labor de marketing brillante se chamou mestres composteiros, que non deixa de ser basurero do residuo máis desagradable que é orgánico, que xera máis lixiviados ou que cheira peor. As listas para apuntarse, para formar parte de mestre composteiro, estaba composto por xente con doutorados, técnicos, e todo era para remexer cunha forcada os restos de comida da xente. O sea, se facemos unha boa campaña por algo como é ser agricultor, como é ser gandeiro, o apoiamos ou apostamos desde as institucións, non temos este problema. E iso é o verdadeiro para min prevención. Non tanto un bombeiro, senón un gandeiro. Ese para min é o verdadeiro bombeiro forestal. E con isto non me lío máis. Que Patricia pois tivo que lidiar co lume desde a perspectiva da gobernanza, desde a perspectiva da comunidade, desde a perspectiva do curtísimo prazo de que facer de agora inmediato e tamén de que tratar de facer no medio e longo prazo. Así que, adiante, Patricia, se nos das unhas reflexións para seguir despois dándolle paso ás seguintes voces, pois agradecémolo moitísimo. Bueno, vou a como os meus predecesores falaron. Eu, por exemplo, teñome por unha persona fría, e moi fría de cabeza e moi sensata a hora de tomar decisións, pero o terceiro día despois do lume, cando me tocou o despertador e o apaguei, caían as lágrimas e me quedaban 6 días máis. E cada vez que falo deses días me emociono. Xa tuvemos unhas charlas por Cruz Roja para o pos-lumes e o mellor eu non fun e si que as necesito a día de hoxe. Non quero, empecé a encender a miña cociña, pero durante un mes e pico non quixen ver unha brasa, non quería oír falar do lume, nin oler un lume, nin que me encendera un misto casi.
Entonces sí que é necesario traballar. Nos desde aqueles días cando se volveu a reabrir o campamento, pois dixen as monitoras que tuveran, bueno, pois que se prestaran atención aos nenos a ver como se comportaban despois. E bueno, fixeron de bombeiros 2 días, traballaron de bombeiros e bueno, o comportamento foi normal e despois eso, Cruz Roja deu unhas pequenas charlas en todos os puntos do concello e non encontraron nada alarmante. En cuanto que vai a facer, o Concello non estaba preparado pos lumes, non estábamos preparados como Concello, o Concello non estaba preparado. O día 14 que ardería Freixido por segundo día, xamais poder olvidar os gritos dos veciños, nin como pasaban as llamas por encima da nosa cabeza, e me sigo emocionando e creo que me emocionarei toda a vida porque foi un dos peores días da miña vida. Pois, xa non sei, a ver onde recapacito. Non sei que iba a decir. Que ese día pensei que para os veciños de Freixido tería aí un punto de inflexión, pero non. Creo que, bueno, que se levou ben co tempo. E agora vamos a traballar, que en principio espero que sea o 27 de decembro, facer entre toda a comunidade unhos cursos entre nós, porque é moi complicado que alguén das administracións nos veñan a dar cursos á población, eso me trasladaron. Entonces, entre nós e varios veciños que temos que tamén axudaron moito eses días, que son bomberos forestales, bomberos da cidade de Coruña, pois entre todos vamos a facer como organizarnos, é dicir, alguén encargado de quen ten que curar se alguén se queima, quen se vai encargar de cortar as carreteras, porque eses días me din conta que nesta sociedade na que vivimos é moi importante a foto. Tuvemos os camiños cheos do típico instagramer estorbando por todos os sitios. O típico instagramer que viña a sacarse la foto de la rúa del barco de Villamartín, estorbando nos camiños, hubo golpes, bueno... Entonces, vou cerrar os camiños, vai haber xente que se encargue dos camiños, a poboación vai a saber onde temos os puntos de auga, algo moi importante que non se sabía porque nunca fixo falta. En Freixido aquel día, que era o que iba a volver, cando nos dimos conta, tiñamos mangueras, tiñamos bocas, pero resulta que non había un racor que entrara naquelas bocas. Quen iba a pensar? Pois, culpa miña, non o pensei. E si, é culpa miña porque eu tiña que haber previsto isto. Non o tiña previsto. Non me vai a volver a pasar, Non me vai a volver a pasar. E entonces, bueno, pois o día 27, espero, se non hai un problema, o 27 ou 28 de decembro, volverémonos a xuntar todos, celebraremos que o fixemos o mellor que pudemos, e sí que entre todos nos impartiremos, pois, entre todos os veciños unha clase, pois o que decía, onde están as bocas, que vai a facer un, que vai a facer outro, porque non sei se vos dades conta que o Concello ardeu hacia o norte, pero queda todo o sur do Concello, esa red Natura, quédanos todo o sur do Concello por arder. E por outras experiencias, cando o lume ven de Chandoiro, Concello do Bolo, ou ven de Manzaneda, colle unha virulencia por ese cañón do Sil hacia arriba, que se nos volve a pasar isto ano que ven, témolo en Larouco pola parte sur, como eran, 100 kilómetros da velocidade que levaba? Si volve a producirse esa meteorología, ese calor e esa virulencia outra vez, volvemos a ter o lume por esta parte de aquí, que non hai tanto viñedos como nesa parte de ali de Seadur e Freixido. E, bueno, pois un pouco eso é o que vamos a facer agora a curto plazo. Fantásticas actuacións. Pois un aplauso moi merecido e moitas grazas polo teu traballo imenso. Queríamos logo seguir con dúas cousas. Agora vamos a simplemente desgranar un chisquiño o que son aspectos. Non sei se ti, Paco, prefires falar agora do proxecto que tedes en marcha ou ben o deixades ou preferides deixalo para o final, desde que se presenten tamén algúns impactos económicos e como todo isto está dando lugar a reclamacións e demais. Non sei como preferides facelo.
Eu non vos moi, porque sabes que non tiña confirmado poder vir hasta o último momento, fun anotando, pois como fixo Iván, hizo unhas reflexións, como estamos compartindo, non... Perfecto. Bueno, pois que che parece entón se damos logo paso primeiro o que son así as cousas así máis, por decir de algún xeito, os primeiros síntomas que vemos na economía de perdas e tamén pois como despois de que aconteceron estes problemas graves se articulou pois este sistema para a solicitude de apoio, non? Entón, se vos parece ben, podemos falar un poquinho con José Díaz Ocampo, que é abogado, e el, pois desde unha perspectiva tamén informal, nos vai a contar un poquinho pois cales foron os procedementos para ou cal é a súa experiencia neses primeiros meses, neses primeiros incluso semanas, non? De como se puxeron a dispor pois determinado tipo de liñas de axuda, cal foi a súa experiencia pois lidiando pois con estas perdas inmediato, que eran basicamente perdas materiais, non si? Entonces, adiante, pois cando queiras. Todo aquí, pues la verdad que yo, aunque sea como jurista, he aprendido muchísimas cosas que obviamente desconocía, a pesar de ser una persona que vive en el campo, vive en el rural y realiza una actividad muy relacionada con el rural, que aquí no se ha mencionado, pero bueno, no está muy bien vista, que es la actividad cinegética, que se vio obviamente seriamente afectada. Con relación al tema de lo que fueron las ayudas, obviamente, digamos, ahora llegamos un poco tarde porque el plazo acabó el día 30 de octubre, una prórroga, y se acabó, con lo cual, pues obviamente, pues el que las quiera solicitar efectos de la administración, pues bueno, llegaría un poco tarde. No obstante, los que se vean afectados, digamos, en viviendas o en propiedades que tenga aseguradas, obviamente tiene que contar con el seguro de hogar, obviamente cubre estas vicisitudes para poder reclamar los daños que haya hecho. Obviamente hay que hacer una peritación previa y presentar la reclamación a su compañía, y después, bueno, ya el tema de lidiar con la compañía últimamente, dependiendo de unas y otras, es un tema judicial que obviamente no tenemos tiempo aquí para desarrollarlo. Lo mismo, vi algunos vehículos que se habían quemado en alguna zona, y obviamente los que tengan a todo riesgo no tienen ningún problema, y los que tengan contra terceros, siempre y cuando tengan asegurado también el tema de incendios, si no, mala suerte. Y el que no tenga nada, está el Consorcio de Compensación de Seguros. Eso es un mundo, pues bueno, es la administración, obviamente está ahí, se puede reclamar. Es una situación complicada a efectos jurídicos, porque, bueno, interviene que si la peritación que presentas tú, la presentación que presenta el consorcio, y acabas prácticamente siempre en el juzgado reclamando, con todos los tiempos dilatorios que esto lleva. O sea, que no es una cosa para hoy o para mañana. Con relación a, por ejemplo, hay algún cazador que veo aquí, en el mundo cinegético, que también se habilitaron ayudas, pues para reponer tablillas, reponer vallados que hubiera hecho, o alguna infraestructura que hubiera en el monte con relación al mundo cinegético, refugios, etcétera. Sí que se han habilitado ayudas, pero también tengo que decir, y me gustaría que algún miembro de la administración, pues bueno, antes había aquí uno, pues aunque esté aquí la alcaldesa, que también forma parte de la administración, obviamente se hablaba de que se iban a proveer de ayudas antes de hacer la actividad, y resulta que, digamos, tenemos que adelantar nosotros el dinero y después saber la administración cuándo y cómo lo devuelve. ¿Qué quiere decir con esto? Que, a ver, está muy bien que se hable y que se diga, no, se van a abrir ayudas, va a haber ayudas, y todo el mundo, cuando hay una catástrofe de estas dimensiones, dice que va a haber, y después, bueno, llegan a contagotas. No voy a decir tarde, por ejemplo, en el ámbito energético, pero, por ejemplo, el que haya perdido una casa, y ahí tenemos a San Vicente de Leira, que hay muchísimos afectados, pues se habla de años, ¿no? en la reconstrucción, y lo estamos viendo en La Dana, en Valencia. Pues bueno, ha pasado un año y prácticamente pues no se ha hecho o nada o muy poco. El tema de ayudas está muy bien, pero digamos, en este caso lo que prima es que las administraciones las agilicen, y efectivamente lo que se promete en caliente, pues efectivamente se lleve a la práctica. También, y ya, digamos, con la premura del tiempo que tenemos, representar aquí,
más bien venía, ¿no? Como uno de los afectados, y aquí no se ha comentado nada, como el sector cinegético, que, digamos, nos hemos visto afectados porque solo hay que mirar alrededor, y la actividad cinegética, pues prácticamente este año, aquí en Cazador, pues poco quedó nada. Y lo que sí quiero decir y llamar la atención de la Administración es que, por ejemplo, a los cazadores y a los ganaderos se nos ha criminalizado por parte de la Administración a nivel, digamos, de sanción. O sea, en una zona quemada, ahora aquí donde ha ardido, salvo que cambie la legislación, en 3 o 4 años no se va a poder realizar actividad cinegética. 3 o 4 años. El pastoreo lo mismo. Me imagino que a los pastores sí que les va a dar permisos especiales para hacerlo, pero los cazadores en principio no está previsto. Se habla por ahí que si ahora lo van a reducir a 2 años. ¿Qué quiero decir con esto? Que los cazadores, sin ser dueños del monte, se hablaba aquí antes del monte comunal, sin ser, digamos, propietarios de los terrenos, que en algunos casos sí puede ser, nosotros somos los que, digamos, económicamente invertimos en el monte. Invertimos en el monte. Todos los años hacemos desbrozos donde nos dejan, hacemos todo lo que podemos, recuperamos caminos, recuperamos fuentes, recuperamos todo, digamos, para los animales que hay en el monte. Porque la caza no es ir allí a matar, es precisamente es más conservar que matar. Y se nos ha criminalizado. O sea, los responsables de cada monte, pues los cazadores son los ganaderos, cuando somos los más afectados. Los más afectados. O sea, hay gente en la Rúa, el barco, Rubiana, este año no pueden realizar la actividad cinegética. En cambio, se siguen pagando licencias, se siguen pagando cotos, se siguen pagando todo lo demás. Ahora se han invertido, por ejemplo, yo pertenezco al coto de Tribes, soy tesorero, ya hemos invertido este año 7.000 euros este año en recuperar zonas, contando con los propietarios que nos dejen para poder sembrar, hemos recuperado caminos. Antes de que se produjeran los incendios, una de las maneras de que se paró el incendio que había en las Penas de Rome, donde está el famoso mirador ese, se paró gracias a un desbroce que nosotros habíamos hecho 2 meses antes, luchando contra la administración, Aquí tenemos un bombero forestal. Nosotros llevamos años pidiendo lo que hacían antes los pastores y lo que se hacía antes en el mundo rural, quemas controladas en invierno, porque lo que arde en invierno obviamente no arde en el verano, y en el invierno lo que arde, digamos, es fácilmente controlable, sino que me corrija aquí el bombero forestal, ahí se acotan zonas, se provee de los profesionales para que, obviamente, pues, arde este cacho, en verano no arde. Cabeza Manzaneda, este año ardió todo. Es que aquello fue impresionante lo que dice aquí la señora alcaldesa. Yo estuve allí y no vi, ya tengo años y he visto muchos incendios, como aquel no he visto, sobre todo la rapidez en la que hubo. Estábamos mirando precisamente lo de los chavales que estaban allí. Bueno, el incendio aquí tardará hasta horas y horas. En minutos se plantó allí, y en minutos se plantó toda la zona de abajo, la zona de Cova, la zona de Parisar, toda esa zona. Hubo que evacuarla porque había un pueblo entero, estaba abandonado, que era la Nagaza. O sea, fue impresionante. Bueno, pues nosotros hemos luchado muchísimos años por hacer una quema controlada alrededor precisamente de ese pinar, para, pues, digamos, acondicionarle el monte para especies cinegéticas que han desaparecido. Los conejos han desaparecido, las perdices prácticamente han desaparecido, y no por la acción de la caza, sino por la acción del monte. El monte lo come todo. Me hacía gracia que, miraba uno de los diapositivas que se pusieron allí, cuando ponía la zona esta oriental, Bermello, que hay mucha masa forestal. Pero ¿qué masa forestal tenemos? No se dice. Pinos y uces. Y aquí el bombero forestal no lo puede decir. Y retamas, siestas. ¿Eso qué es? Es un combustible, pero vamos, eso arde solo. O sea, no hace falta que haya que soplarle. Es que eso arde solo. Y en esta zona esto es lo que hay. Esto todo que ha ardido, me gustaría saber qué va a hacer la administración. ¿Va a volver otra vez a repoblar con pinos? ¿Lo va a volver a hacer? O volvemos a lo que decía otro de los ponentes, vamos a reservar los castiñeiros, los soutos, y solo hay que ver en la zona de Rubiana, que es para hacerle una foto, se ve todo calcinado, pero quedó como esta mesa, limpio, porque había uces y había pinos, y resulta que hay un souto muy grande, que solo ardió lo que es el perímetro. El resto quedó intacto, y es lo único que hay en Saladera.
vamos a repolovar con castiñeiros ou vamos a repolovar con castaños ou bidueiros ou volvemos a repolovar, só hai que mirar aí, que hai? Pinos. Por encima del Arouco, que hai? Pinos. Pinos. Toda esa masa... No, toda esa masa que víais aquí, que decía, no, nos decía Juan, es que cómo se propagó el incendio, eso eran todos pinos. Esos pinos, suces pinos, eso no hay quien lo pague. Entiendo. Vale. Alcornoque, encinas. Pero sabes o único que non... Os pinos que tamén foron ca plantación e se non secou ninguén. Bueno, pues bueno. Pero, y volvemos a la regeneración, y con esto acabo. Y solo tenéis que los que bajéis por la rúa, donde están ardiendo los pinos, ahí no se ve nada. Todo negro. Pero cuando bajéis por ahí que hay encinos, ya veis que están brotando. Están brotando los encinos. Donde hay carballos, están brotando los carballos. Los pinos no brotan. Los pinos pudren y se van. Pero bueno, para dejar así constancia de que, digamos, la administración en esto tiene mucho que ver, no se puede legislar de que vamos a repolovar, vamos a prohibir, vamos a hacer. Entiendo que hay que poner el foco en la prevención, porque la extinción ya vemos que es bastante complicada. Y con esto, digamos, termino. Muchas gracias. Bueno, pois directamente tamén, un pouquiño por alusión, verdade, falar de castiñeiros agora, pero tamén falar da actividade económica que les xeneran. Gostaríanos que contar agora pois con un dos sectores que xa pode falar un chisco do que é impacto económico ou posible impacto económico, non? Pois como ben sabemos, as castañas recóllense no outono. E aquí temos a Lito Prado, cooperativista de Amarelante, que nos vai a contar un pouco pois como ve a situación, cales son as problemáticas no día a día do sector e un pouco recoller a testimuña dos resto dos panelistas para tratar de achegarnos á realidade esta multifuncional dos incendios. Así que, vale, como é a hora que eso tamén son o último, está descanso, todos nos queremos ir a marchar, non será o último congreso nin as últimas jornadas sobre lume, seguramente podades atopar moitísima información por aí, etcétera. Vou a limitar a miña intervención a 2 minutos, vale? Patricia se alegra. Prometín que me iba a portar ben, pero antes un dos ponentes dixo que o rural berra. Eu son ecoloxista e ruralista en activo e opino por diante incluso en contra dos meus intereses e sempre en favor de un espacio que eu considero a cuidar. E vou empezar por aí. Eu teño unha cooperativa de Soutos, Amarelante, e unha cooperativa, pero un proxecto pedagóxico, un proxecto ecoloxista. E vou empezar precisamente por aí. Aí o compañeiro que falou antes que a min dixo que un dos espacios que non se queimou foi precisamente os Soutos. Un dos grandes problemas que temos cando recollemos as castañas é que convive ao mesmo tempo a caza e a recollida de castañas, e eles teñen prioridade. Se efectivamente é unha entorna tan interesante e que frena, se podería, efectivamente, os distintos campos son como pequenos nenos que van á administración papá a queixarse, sí? O neno cinesético e o irmán maior que llan de todo. Vale, entón sempre me parece, me fai moita gracia esa historia de es que non nos dan e temos que luitar contra, pois imagínate os dos Soutos, que temos que coller castañas entre tiros. Quero lervos un texto. Este texto foi unha entrevista feita por Alba Vázquez, así tamén poño un pouco de muller entre tanto home, menos mal que aínda hai algunhas que se salvan, que lle fixo a Xosé Santos, un forestal, creo que o coñeces, ecologista tamén. Hoxe tiña pensado só falar de xente que fora ecoloxista. É a transcripción da conversa, é moi curta, vale? E disculpade porque esquecín as gafas de presbicia, filla. É que estaba mirando, pero bueno. Vou a poñerme serio.
porque podemos colaborar, aínda que non o crean, entendes? Si se lles explican, entenden. É lamentable o que pasou este verán. E deste verán, digamos que foi máis... xa non pode pasar, non? Despois do que soportamos, sobre todo, estes 14 días de agosto, que todo o mundo remarcamos e demais, aí demóstrase que houve, aínda que era unha situación que xa se tiña vivido nos últimos anos, en algúns sitios concretos, en tempadas puntuais, aquí no informe con pois o que pasou no Val de Monterrey, o que pasou no Val de Valdeorras, o que pasou cando o lume grande do Surés en toda a zona da Ralla. Foi unha situación límite. Esta entrevista é do 2005. Pasaron 20 anos. En 20 anos temos unhas actas do 2007 dunha comisión de investigación modélica según Europa, onde hai unha parte final onde recomendan e fan unhas recomendacións a facer. Ningunhas delas se fixo. Temos documentos como este, usado pola Unión Europea, onde se falan de mocións, onde se falan de peticións, algunhas delas conseguidas polos profesionais. Conseguidas hai uns anos, vale? O de bombeiro forestal. O título é de hai uns anos, vale? Xa sabemos o que hai que facer. Antes o decías ti, que é moi obvio o que hai que facer, o sea, no tal, fagámolo. Sabemos de quen é a culpa. Sabemos, porque hai culpables, A min isto de que quede todo así en abstracto, bueno, ahora o temos moi fácil, non? É o cambio climático, non? É o de afora, non. Sabemos, o cambio climático é un hito máis que vamos a ter que convivir con el. Pero sabemos o que se fai e o que non se fai, onde se invirten os cartos. E como sociedade temos que falar. E un dos grandes problemas xa non só é o cambio climático, é a despoboación do rural. E a xente do rural, por moi bonito que poñades todo, pois que veñan as ganaderías, que veñan a tal, está escapando por algo do rural. Non temos servicios, se pechan escolas, as estradas están como están. Porque non somos votos. Hai máis votos para un proxecto, pero iso pasa co PP, co PSOE, o BNG, os grandes partidos que queren chegar a gobernar a Xunta. Porque se xuntamos Larouco, se xuntamos Tribes, Manzaneda, Chandresa, San Xoán de Río, non sumamos ninguna cuarta parte dos votos que podes conseguir no Concello de Baiona. E deso é do que temos que empezar a falar. Cousas moi interesantes. E eu vou a decir, xa que nadie o dixo, como implementar o sello do Rural Profit, polo que está traballando a Maribel Doval. Eu tive a oportunidade de estar diante de unha vicepresidenta e defendí con toda tal. Estou esperando a chamada. E era super interesante. E se puseron todos, sí. Estamos esperando a chamada. Para quen queirades saber o que é Amarelante, tedes as redes e somos unha cooperativa, é dicir, é un objetivo económico. Pero, lóxicamente, ten moito de pedagóxico, moito de ecoloxista. E nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, Lito, moitas grazas. Eu creo que agora, pois, perfectamente moi ben acaído, pois, que nos contes un pouquiño, Paco, que estades a facer neses proxectos que tedes en marcha e cal é, pois, o obxectivo cara a xerar resiliencia e capacidade de resistencia do rural. Bueno, pois eu, se me permites, antes de nada, quería agradecer o ter estado aquí, sobre todo porque casi non estou. Maribel sábeo, viñen así un pouco de escapada, incluso confirmando onte mesmo, e a verdade é que para min foi unha xornada moi importante, moi entrañable, porque aquí hai moito sentimento, hai moita potencialidade de cambio. Isto foi feito no territorio, está nunha zona rural,
cosa que temos que tomar moita nota moitas veces desde a academia, e aquí estamos voces moi diversas, aquí hai moita interdisciplinaridade, entonces o feito de poder estar aquí dando voz tamén, yo decía e me insistía Maribel, pois sí, o traballo social ten que estar aí tamén, pois é un pouco o que vou a intentar transmitir, non? Pero moi brevemente porque estamos en tempo de desconto. Casi esa sería a primeira idea, a importancia da interdisciplinaridade, de que se dixo aquí, que vayamos todos a unha. As solucións moitas veces xa se saben, as estamos vendo, simplemente hai que articulalas. E se decía antes tamén ser perseverantes e ter compromiso, non? Isto é moi importante. E alégrome tamén de compartir o espacio pois, cunha alcaldesa tan que viviu tan de perto e que está tomando medidas para facer esas aldeas seguras, como se falaba aquí antes. Digamos, casi estou facendo como un compendio do que fun aprendendo, pero poñendo en valor, necesitamos máis políticas e máis axentes que traballen desde esta perspectiva, non? Co territorio. Bueno, claro, por que o traballo social? Non sei que idea podemos ter de traballo social, logo non vou a ter a posibilidade de desenvolver isto, pero sí que é importante que a profesión podería acompañar perfectamente na prevención, na xestión da catástrofe e na regeneración, en esos tres aspectos. E aí vou retomar, salvando as diferencias e con permiso de Iván, unha cuestión que el dixo. Eu tamén a veces me sinto que estamos formando na facultade a profesionais que están capacitadas para intervir na prevención, para articular e que finalmente están en despachos rodeadas de papéis, xestionando. Quero dicir, ademais, que o traballo social, as traballadoras sociais, e falo en femenino porque son 80% da profesión, son as profesionais de referencia dos servizos sociais. Os servizos sociais están en Galiza nos 313 concellos, o sea, están achegados ao territorio, temos esa ferramenta. Temos unha lei dende o ano 2008, ainda que estamos pendientes de renovala, pero que xa bastante avanzada, de Servicios Sociais, a Lei 13/2008, que establece que os servicios sociais teñen unha función de promover a participación social das comunidades. Non só é, por suposto, asegurar, ser garantes de igualdade, de que as persoas que se podan sentir en situacións máis de vulnerabilidade ser atendidas, pero que unha das funcións dos servicios sociais é a promoción comunitaria. Donde se está facendo ese labor? Desde logo, estas profesionais que están xestionando papéis non teñen posibilidade moitas veces de facelo, non? Polo tanto, estamos limitando posibilidades de articular e de contribuir. Vale, isto tamén se dixo aquí. Outra cuestión que se dixo moi importante, base territorial e base social. Por eso tamén penso que ten moito que achegar á profesión. Estamos falando que a prevención dos incendios é tamén prevención social, non? Esa frase de a mellor prevención é unha escola e un centro de saúde. Reflicte moi ben a necesidade de recursos, de atención, ou esos berros que saliron hoxe aquí, que precisa o rural, non como espazo. Bueno, Lito facía un argumentario absolutamente, se o miramos en peso de votos e de tal, pois, lóxicamente, pero aos criterios e según as leis que temos, desde a máis soberana hasta a Lei de Servicios Sociais, é facer políticas de equilibrio territorial, non? Que non baseadas neses criterios, non? Ben, perspectiva ecosocial. O traballo social, pero esta gran parte da profesión se está volcando xa en, sabemos que a xustiza social ten que ir acompañada da xustiza medioambiental, que teñen que ir da man, pero iso ten que replicarse nas institucións, ten que chegar estes modelos e esta perspectiva aplicarse de verdade, como se decía aquí. A perspectiva ecosocial significa que non só temos visións antropocéntricas, que temos que estar analizando os incendios, pero tamén con unha visión multiespecie, dos impactos tamén nos animais, do medio que nos dá cobertura, do sostemento da vida, todo a nivel global. Significa, como se dixo aquí, que temos que apostar polo local, por economías sociais locais, onde o rural podería, e de feito así moitas veces ten que estar aí ocupando un espacio, e máis en Galicia. Poderíamos ocupar aí un espazo casi de vanguarda, non? E
e comunidade. Se falou aquí dunha cousa moi importante que é a articulación comunitaria. Os profesionais do traballo social poderían tamén axudar as alcaldías, axudar a articular esos procesos de participación. Non é que se poderían, é que están formados e non se está facendo porque se está facendo outras cousas, non? Como decía antes, non? Se está saturado con outro tipo de funcións. Por suposto que hai que articular a comunidade, a todos os seus actores, pero tamén hai que ter en conta que as comunidades son espacios conflictuais. As comunidades non son algo dócil no que todos estamos de acordo. Hai distintas posturas nas comunidades de montes, hai persoas que o mellor non entenden o que estamos dicindo aquí, que hai que intervir cunha perspectiva ecosocial multigeneracional, pensando en generacións futuras, pensando en outras especies. Entón, todo isto ten unha responsabilidade pública tamén. Entón, hai que facer esas intervencións comunitarias, socioeducativas, acompañamento nos conflictos, en todo este tipo de cousas, porque pasar, por exemplo, de cultivar ou de plantar, neste caso, mellor no noso entorno máis pinos, pero senón eucaliptos en Galicia, a plantar outro tipo de cousas, tense que negociar, ten que haber procesos de concienciación, non, porque poden ser cousas conflictuais, non? E todo eso necesita un acompañamento social, repito, e eso sería unha responsabilidade tamén dos servicios sociais, desde os seus, entre outros, desde os seus programas de promoción da comunidade e de xenerar alternativas para esos territorios e esos espacios. E xa para rematar, dentro das funcións, por suposto que o traballo social ten unha función tamén moi importante na xestión da catástrofe. Non me podo estender nesto, pero o Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia recentemente, hai un ano aproximadamente, constituíu un grupo de emerxencias sociais. Somos conscientes que estas emerxencias derivadas polos fenómenos naturais lamentablemente son cada vez máis frecuentes e o futuro nos indica que quizás os sigan sendo, non? O estamos vendo, a dimensión aquí cos incendios forestais, a Dana en Valencia, aí actuou todo un grupo do Consejo General de Traballo Social, hai todo unha serie de cuestións a organizar, hai moita desorganización. Vémolo co tema, comentabas, dos voluntarios que queren axudar, pero que aparecen que ninguén está xestionando nesos momentos. Non existen protocolos de actuación dentro dos servicios sociais como base territorial para intervir nestas situacións. Temos todo un traballo que facer aí. Que ocorre coas empregadas da axuda a domicilio e esas persoas que están solas nas aldeas cando hai incendios ou na parte pos? Alguén investigou os impactos nos servicios sociais, nos profesionais? Todo isto temos que facer tamén. Vale? Por suposto que os incendios é outra cousa que o mellor creo que non se puso aquí, o mellor aínda non saliu tanto isto, nas situacións de vulnerabilidade fai máis vulnerabilidade todavía. Son situacións que xa eran vulnerables. Soidade, pobreza, exclusión social, desemprego, todo o que podades pensar cando hai un incendio empeora. Vale? Outra cuestión, o tema da conciliación, a perspectiva de xénero que decía Lito. Todas estas consecuencias peor nas mulleres. Cando non hai escolas abertas, cando hai unha catástrofe calquera, como foi a Dana, como poden ser os incendios forestais, desde a perspectiva, ou incluso o propio cambio climático, que xa estou participando nun proxecto desto, as mulleres son máis vulnerables nesa corresponsabilidade en todo isto que hai que reorganizar. Vale, isto é importante. Decir que nese grupo de emerxencias do Colexio hai un convenio coa Consellería de Presidencia, que hai 83 persoas profesionais que non interviron nos incendios, pero que estaban un pouco alerta, pero ao final non interviron, pero que hai esa organización para a catástrofe. Pero para min o máis importante, por suposto que hai que xestionar tamén ese acompañamento das persoas, das familias, dentro dos servicios sociais, coas axudas, cos impactos emocionais que tamén se falaban aquí, que son importantísimos, non, de reorganización familiar, todo isto é moi importante, pero insisto, o máis importante é intervir preventivamente, articulando comunitariamente e estando presente tamén dentro do traballo social nesas solucións que estamos falando aquí, de regeneración, de participación social. Antes se preguntaba Maribel, se tuviéramos que facer un manifesto, non? Que dirías? Eu diría urxentemente tamén que as estruturas políticas comprenderan que dentro dos servicios sociais ten que haber máis medios, máis recursos para poder facer intervención comunitaria, para facer
intervención comunitaria de verdade e acompañamento de verdade, non? A parte de todos os recursos dos que estamos falando, non? Isto, digamos que sería unha das cuestións máis principais que quería deixaros aquí. Pois, Paco, creo que as túas palabras son moi acaídas para coller pulo para pensar, pois, eso non, nun posible manifesto, nun posible plan de acción cara a boas prácticas, un establecemento de boas prácticas, e pensar e repensar un pouco que tamén que podemos facer e como podemos contribuir a que isto non volte a pasar. Si vos parecera ben, Maribel e máis eu, pois, podíamos pechar a sesión, dando vos primeiras grazas a todos os que participastes nesta segunda mesa, e podíamos pechar cunhas verbas, de xeito que así non teñamos que retornar despois do xantar, de xeito que o xantar sexa o noso ecosistema cómodo, onde non só compartamos alimentos, senón tamén compartamos ideas, posibles visións para que isto siga adiante. Entón, se vos parece ben, unha rolda, dábamosles dar unha rolda de aplausos, creo que fixeron xenial, e vou pedir a Maribel que se chega aquí. Sí, por favor. Grazas a vos, foi fantástico. Vamos logo, porque estábamos pensando que para que estedes aquí e non estemos nos despois soas clausurando ou non vos... sabemos que ven resa tarde, sabemos que non se poden pedir imposibles, creo que xa fixestedes todos e todas un esforzo gigantesco. Penso que primeiramente o que queremos facer en nome común é agradecervos a todos e a todas a vosa presenza, agradecervos a vosa participación e a colaboración, que en moitos casos foi completamente altruísta, hai que decirlo, e agradecervos a todos pois, a esa empatía, esa xenerosidade que tivestedes non só hoxe, senón que tivestedes tido, ou como ben amosastedes, tivestelo presentado no pasado, ou feito no pasado. Nese ámbito, antes de marchar e darlle o don da palabra a Isabel, que o ten extraordinariamente ben desenvolto, esa forma de comunicar que la ten, quería agradecer a todo o persoal que nos acompañou hoxe, que fan posible que isto se retransmite e se garda para outras ocasións e para o futuro. Quero agradecer aos membros de V Televisión, lo vou decir mal, Vigo Televisión, que viñeron hoxe super cedo desde Vigo a estar aquí hoxe, e quero agradecer ao persoal técnico e de comunicación de Covas que está aquí hoxe, que fixo un esforzo xigantesco. Entón, un aplauso. Bueno, sabemos que foi como decía o noso colega Iván, foi un gran esforzo hoxe conducir 6-7 horas para estar aquí, pero confiamos en que eso, bueno, pues sexa, perdón, as comunicacións, pero pensamos que vos agradecemos. Estamos convencidos de que paga a pena o vosso traballo de hoxe, e sen a vosa presenza hoxe, pois isto teria sido un acto moi limitado, só para hoxe, e así pois queda para outras ocasións e para a posteridade. Entón, estamos super agradecidas as dúas e queríamolo amosar en plural. Maribel, seguro que tes unhas ideas boísimas para pechar, eu ao mellor se podo acompaño. Eu, aparte de darvos as grazas unha vez máis por estares aquí, dicir que, bueno, ímonos con moi bo sabor de boca, creo que estamos bastante convencidas de que isto, se Patricia, alcaldesa, así nos deixa, pois podemos considerar que isto foi o mellor unha primeira edición, non? De que podería ser un encontro en Larouco para seguir falando destas cousas, un lugar de encontro multidisciplinar, intersectorial, con voces que moitas veces poden ser discordantes, e iso é unha maravilla, pero dende a ciencia, dende a sociedade, dende a industria, pero sempre cunha mirada común que ha de tratar de abrir os oídos ben, escoitar todas as voces que teñen algo que dicir, porque todos temos a mesma meta, non? Lograr estar mellor preparados e preparadas para cando isto volva a suceder, porque vai volver a suceder, non? Isto é o que din os científicos e as científicas. Entón, estar mellor preparados como comunidade, non? E como sociedade. Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, o mellor, pois agora o falaremos e o negociaremos diante deses aperitivos que este establecimento local ten preparado para nós.
O mellor é bonito rematar tamén con algunha declaración, un manifesto, algo así, vale? Que poida recoller o máis salientable do que se dixo na xornada de hoxe. En terceiro lugar, a palabra escola apareceu nomeada en varias ocasións por actores ben diferentes. O lugar que nos acolle hoxe era a antiga escola de Larouco, mellor é un sinal, non? Eu como profe da Facultade de Educación de homes. Ah, de acordo. Era dos nenos. De acordo. Bueno, pois como profe tamén da Facultade de Educación e Traballo Social levoume tamén, non? Esa encomenda, non? O mellor é o momento tamén de negociar os novos títulos dos ensinos de educación infantil, primaria e secundaria, e penso que tamén ben chegado o momento de tratar de incluir estas cuestións, non só dos incendios forestais, pero dos riscos naturais e da cuestión de como actuar e como formar para as emerxencias, non? Que creo que probablemente tamén teñan que formar parte dos currícula dos futuros mestres e mestras. Bueno, é unha encomenda que me legou para negociar cos compañeros e compañeras de facultade tamén. E nada máis, moitísimas grazas aos participantes. Espéranos unha empanada riquísima, creo, feita aquí en Larouco. A bica xa probamos, é fantástica. Pero nos falta por probar todo o demais. Pois fenomenal. Eu estou totalmente de acordo co que acabas de indicar, Maribel. Desde outra perspectiva práctica, tamén o que podemos ofrecer, sempre cando todos os ponentes estén de acordo e persoas que participaron hoxe, sería como un pequeno resumo en escrito do que aquí se leva falado hoxe, non? Pois temos todo grabado, temos todo, penso que con bastante boa calidade auditiva, por tanto podemos facer unha transcripción limpa e ordenada que poderemos pasar a cada un dos ponentes para que teñamos pois un pequeno reflexo do que fixemos hoxe, non? Son desas persoas que pensan que o que non queda escrito non existe. Son da bella escola, eu de redes sociais non estou tanto, pero voume poñer agora que lle vou preguntar bastante a Iván como fai certas cousas. Eu non son tanto de redes sociais, lamentablemente, pero sí que son desas da bella escola de que pensa que se non está escrito non consta. E tamén como economista, sobre ese interés que eu teño da economía sen ánimo de lucro, penso que o que non se valora non existe ou non se dá importancia. E o que nos gustaría facer no futuro non é traballo para hoxe, ni moito menos, pero sería sentar as bases para indicar que sería moi importante facer unha análise a caída dos impactos socioeconómicos da vagada de incendios do 2025. Penso que así, soamente vendo con letras, vendo con texto correcto, vendo con números acaídos, podemos entender a magnitude da catástrofe. E as magnitudes das catástrofes, se non se reportan, se non se explican, se non se contan, non existen. E son moito máis doadas de borrar. O que me queda do Prestige é que, aínda que nunca fomos capaces de recuperar eses 4.400 millóns de euros que gastamos, que perdemos e que a sociedade española sufriu como auténtica perda, o único que queda é o pouso de que se fixo traballo para indicar que iso é o que nos deberían ter pagado, de existir unha perda, unha compensación comparable a esa perda. Entón, dun xeito parecido, pareceme convinte que sentemos as bases para indicar que sería extraordinario contar con todos e todas vos para facer un pequeniño traballo no futuro, cando se poda, para valorar o que é a perda do capital natural, e así se poda entender desde unha perspectiva político-económica a necesidade de reivindicación do rural. Efectivamente, o rural berra, pero o rural ten que berrar con números, o rural ten que berrar indicando que é crucial, indicando que é o aspecto fundamental para loitar contra o cambio climático, indicando que son os montes os maiores provedores de auga, son os montes os maiores provedores de biodiversidade, de aire limpo, etc. E son as cidades as que consumen. Entón, temos aquí un problema da oferta e demanda, nos ofrecemos, o rural ofrece, mas realmente non é compensado por elo. E iso é o que habería que corrixir. Moitísimas grazas a todos os presentes, seguiremos traballando e con moita forza e enerxía para vindeiras ocasións. Moitas grazas, Patricia, pola teu agarimo, polo teu recolleita, polo teu
acollemento. Grazas a todos os que estivestes aquí hoxe, sodes exemplares en todos os ámbitos. Moitísimas grazas a todos os veciños e veciñas de Larouco e lugares ao redor, e quedamos en contacto para o futuro e para ca finalidade de poder mellorar a situación actual. Moitísimas grazas. Moi ben. Estés contenta. Moi contenta. Estou moi contenta. Claro